This town's so lame, I'm feeling so wired. It's 4 a.m., I'm not even tired. We're in your car, we can drive away. Oh yeah, yeah. We're almost there, I'm loving this feeling of something. 10 da mañá e 2 minutos e abrimos a esta hora unha nova edición de Conversa, o foro que organiza esta casa, que organiza a Cadena SER, e no que en diferentes ocasións analizamos os diferentes ODS, os diferentes obxectivos de desenvolvemento sostible que marca a Organización das Nacións Unidas. E hoxe queremos falar do estado de benestar, dun dos principais desafíos que temos neste século XXI. Queremos chequear como está o estado de benestar na nosa comunidade autónoma, na nosa cidade, e do que imos a falar nas vindeiras 2 horas, e facémolo dende a sede da Fundación Ría, aquí en Santiago de Compostela. Estamos en Casa Ría, que nos acolleron moi amablemente neste venres, e dende aquí, dende esta sede dunha fundación que, ademais, tamén traballa un pouco neste sentido, porque é unha fundación que analiza, que traballa sobre a recuperación do territorio, trata, ademais, de recuperar servizos públicos en zonas do rural, organizan charlas, organizan debates como que hoxe vamos a ter aquí. Decíalles que vamos a analizar o presente e o futuro do estado de benestar. Vamos a facer un chequeo a como están neste momento os servizos públicos na nosa comunidade autónoma, na nosa cidade, servizos como, por exemplo, a educación, a sanidade, a dependencia. Vimos nunhas semanas, ademais, de moitas mobilizacións. Esta mesma semana houbo unha mobilización aquí en Santiago de Compostela, en toda Galicia, unha folga na educación pública, denunciando os recortes que está aplicando a Xunta de Galicia. Levamos tamén vivindo semanas de moita intensidade, de moita conflictividade na sanidade pública do noso país e en dependencia, onde tamén se van sucedendo as protestas. Vimos de coñecer, ademais, un informe da Valedora do Pobo sobre as queixas do ano 2024 e 7 de cada 10 queixas, 7 de cada 10, teñen que ver cos servizos públicos, co funcionamento da sanidade, da educación, da dependencia, e ese é un dato que nos ten que levar á reflexión. Outro dato que tamén queremos poñer esta mañá sobre a mesa de debate, de análise, é un dato sobre dependencia. Cada día morren no noso país, cada día morren en España 93 persoas na lista de agarda da dependencia, unha cada 15 minutos ata os 25.060, segundo o informe do Observatorio Estatal para a Dependencia que publica a Asociación de Directoras e Xerentes de Servicios Sociais con datos a 30 de setembro. Son asuntos dos que queremos debatir esta mañá. Son moitos os ámbitos que abranguen as políticas sociais, por exemplo, dende a resposta pública á integración das persoas migrantes, que tamén é un asunto que estivo e que segue marcando a xenda nas últimas semanas, atención aos maiores, por suposto, afrontar a soidade non desexada e afrontar tamén unha das pandemias da actualidade, do século XXI, que non é outra que a da saúde mental. Son moitos asuntos os que queremos abordar esta mañá, por diante 2 horas de conversa, 2 horas de debate, 2 horas de análise, un foro conversa que queremos inaugurar esta mañá coa tenenta de alcaldesa de Santiago de Compostela, María Rozas. Que tal? Moi bo día. Moi bo día. Agradezolle moitísimo que este esta mañá connosco inaugurando esta nova edición de conversa para falar dun asunto fundamental, concelleira, na sociedade actual, como é o estado de saúde do noso estado de benestar, os cuidados nas políticas públicas. E a primeira pregunta que lle quería facer é se está en risco o estado de benestar tal e como coñecemos hoxe en día e tal e como chegou ata os nosos días, concelleira? Primeiro, moi bo día, quería agradecervos o interese por facer esta conversa e ter un debate sobre a situación das políticas públicas sociais, sobre o Estado social. Creo que non é o habitual esa sensibilidade. Normalmente o social pois é algo invisible, algo silencioso, algo ao que se acude cando surde un problema e mesmo pois hai certa estigmatización de que o social só é para aquelas situacións dunha extrema vulnerabilidade. E a realidade é que todos podemos ser usuarios dos servizos sociais públicos. Todos. Ti, Richi, eu, todos nos faremos maiores, ou eso espero. Eso espero. Todos podemos ser usuarios. E o obxectivo, enlazo coa túa pregunta,
O obxectivo para min dos servizos sociais públicos e do estado de benestar ten que pasar por ter uns servizos que sexan universais. Falamos de sanidade universal, que, por suposto, está en crise, pero falamos de que ten que ser universal para todas e todos. Falamos de educación tamén universal, educación pública universal, mas, sin embargo, cando falamos do social non introducimos ese concepto, non? E o social, como dicía antes, vai moito máis alá que aquelas persoas que están nunha situación de vulnerabilidade extrema, que tamén, pero é atender aos nosos maiores con atención digna, e aí entran a dependencia e os cuidados, é falar de conciliación, é falar das familias, é falar da igualdade de oportunidades das nosas crianzas, é falar de migrantes. Eu creo que o social está no noso día a día e que deberíamos ser ambiciosos nese sentido. E, sin embargo, na miña opinión, o que se está a facer é o contrario. Estás a desmantelar o que xa estaba consolidado. Nunha cidade como a nosa, como Santiago, que esforzo orzamentario e de persoal supón unha atención de calidade neste ámbito? Están relegadas as políticas sociais? Ocupan o lugar que merecen? Fixemos un esforzo moi importante. Foi a prioridade do goberno apostar polo ámbito social. O orzamento duplicouse no que tiñamos fai 2 anos. Agora temos o dobre do orzamento, pero ainda así non. Hai moitas máis necesidades sociais e necesitanse moito máis recursos, porque para facer políticas necesitanse recursos. Estamos moi solos. E aquí a miña primeira crítica, creo que estamos moi solos desde o Concello de Santiago á hora de facer políticas sociais cando as competencias son compartidas, todos o sabemos. Eu o repetín en moitísimas ocasións o enorme esforzo que fixo o Concello de Santiago vinculado ao Servizo Cidadano Fogar. Había un contrato de 3 millóns de euros, o subimos a 6,3, o doble, o Servizo Cidadano Fogar para atender aos nosos maiores ou a xente con dependencia, máis a Xunta de Galicia, que é quen realmente debería financiar este servizo, como reclaman en todos os concellos e como está a reclamar tamén a FEGAMP, pois non incrementou de momento nada. Financia o 50%. Claro, cada vez os concellos asumen un maior protagonismo, máis competencias, os recursos non chegan, pero este debate non está no centro da xenda pública. Esta mañá, cando viña para aquí, escoitaba o Aberto con Ángeles Barceló e precisamente comenzaban falando diso, non? De que os problemas reais da cidadanía non ocupan o espazo da xenda pública, estamos poñendo foco noutras cuestións, en escándalos, en corrupción, que tamén hai que falar diso, pero parece que nos olvidamos do que realmente debería ocupar e preocupar, porque é o que nos afecta como cidadáns. O que pasa que eu tamén creo, e aquí tamén fago unha crítica á xente que se dedica á política, porque moitas veces crean situacións que é un descrédito da política absoluto e non se fala do importante tampouco, e que tampouco se está falando do importante. Eu penso que aqueles que dan un paso e asumen uns cargos públicos deberían ter as súas prioridades e deberían intentar mudar e mellorar a vida da xente e non adicarse, como estamos vendo a diario, pois a temas de corrupción ou a temas de descrédito ou mesmo a empeorar a situación de moita xente que o vimos recentemente co que pasou con Albiol, esas 400 persoas desalosadas, 400 persoas que non teñen onde vivir, esa reacción que tivo o alcalde da súa cidade. En moitas ocasións parece que tamén se utiliza un ámbito como o social para facer política e facela nun sentido que non debería ser o adecuado, non? Cales son os servicios que máis lle preocupan agora mesmo? A prestación de que servicios lle preocupa máis? A min preocúpame especialmente o Servizo Cidadano Fogar, porque é un servizo que atende a moitísimas persoas, que atende a persoas moi vulnerables, persoas que poden ter unha discapacidade, unha dependencia severa, que como teñen trasladado diferentes administracións municipais, os recursos son insuficientes, pero xa non só tamén os recursos, quero decir, tal e como está contemplado o servizo por parte da Xunta de Galicia, considero que é necesario facer unha reflexión profunda, non? Non pode ser que unha persoa que ten unha dependencia tarde ano e medio en que lla valoren, eso depende da Xunta de Galicia, ano e medio en que lla valoren, que a mellor cando iniciou o proceso estaba con unha dependencia leve
grado 1 e despois, cando chega a final do proceso, xa a situación é moito máis grave. Ese servizo preocupa porque é un servizo, insisto, en que chega a moitísima xente. A min preocúpame tamén moitísimo como concelleira, e iso intentei facer nestes 2 anos de goberno, que todas as familias teñan as mesmas igualdades de oportunidades en Santiago. Que as nosas crianzas pois non teñan os mesmos dereitos e que non teñan os dereitos en función dos fondos que as súas nais ou os seus pais teñen nas contas bancarias, non? E por iso fixemos desde o goberno unha aposta por incrementar as becas, as subvencións a comedor escolar, a financiar o comedor escolar, a financiar o material escolar e a financiar as actividades extraescolares, e tamén unha nova convocatoria da que eu me sinto bastante orgullosa que sacamos este ano, porque creo que as familias que se atopan nesa situación sufren un abandono absoluto das administracións públicas, que é a convocatoria que sacamos para sufragar gastos de crianzas que teñen que acudir ao logopeda por determinada necesidade, ao psicólogo, a terapia ocupacional, a fisioterapia, bueno, pois crianzas que se atopan que no seu desenvolvemento pois necesitan ese tipo de complementos que debería prestar a sanidade pública, eu digo así de claro, debería prestarlo a sanidade pública, pero a realidade é que ao mellor tes unha cita cada 3 meses. E os expertos din que teñen que ser citas semanais. E que cubre tamén un pouco as carencias que estamos vendo nos colexios, porque parte desa atención ten que ser nos colexios e víamos estas semanas queixas de 2 sindicatos que convocaron esa folga porque din que non hai personal especializado suficiente para atender esa demanda, non? É que non hai. Estamos a falar das nosas crianzas e do seu futuro. E que este tipo de terapias marca o antes e o despois. E que se a súa familia ten recursos económicos pode prestar pois no ámbito privado esas terapias e que non a ten, pois queda totalmente abandonada. Vemos con esta conversa, co que iniciamos ademais este foro conversa, como é moi transversal, non? A política social, porque comezábamos falando dos maiores, pero que tamén das crianzas. Ao final, a nosa dependencia do Estado social ou as necesidades, ou cando acudimos ao Estado de Benestar, é durante todas as etapas da nosa vida, non? De pequenos, de maiores, logo hai un momento no que, bueno, se as cousas van ben, igual o necesitas un pouquiño menos, pero tanto, digamos que os sectores máis vulnerables son tanto os nenos, as crianzas, como as persoas máis maiores, non? Aí é onde habería que poñer o foco. Eu é onde puxen o foco como concelleira, pero sí que son das que opino, e por iso decía antes a necesidade de servizos sociais universais que os podemos necesitar en todas as nosas etapas da vida. Por exemplo, ti máis eu somos pais, a conciliación. Sí. A conciliación tamén é unha cuestión social. Nos fixemos por primeira vez un campamento para as crianzas maiores de 12 anos, porque non rematan os problemas de conciliación das familias cando os seus fillos cumpren 12 anos, non son autónomos e independentes, sin embargo, remataba aí. Eu creo que en todas as etapas da nosa vida podemos ser usuarios de servizos sociais. E ese foi o objetivo co que eu traballei intentando ampliar eses recursos, eses servizos a canta máis xente. No ano 2024, que é o que temos balance, atendimos a 22.000 persoas nos servizos sociais municipais do Concello de Santiago. É unha cifra histórica. E non todas eran persoas que habitualmente iban a servizos sociais. Ao contrario, son persoas novas as que chegamos, con novas prestacións. Eu creo que ese é o camiño a seguir. Porque van cambiando os perfis, logo falaremos diso, que vamos a ampliar a mesa, van cambiando os perfis das persoas que acuden aos servizos sociais do Concello. Hai perfis que son os habituais, pero sí que é certo que de fai uns anos agora, e iso creo que foi tamén pola vontade posta neste goberno, chegamos a máis xente, porque cambiamos o concepto de que só deberían ser para xente que está nunha situación de extrema pobreza ou vulnerable, non? Incrementamos os umbrais das becas de comedor escolar e, por tanto, chegamos a familias que tal vez lles coste chegar a fin de mes, pero con esa beca se financias parte dos costes escolares e intentamos cada vez chegar a máis xente. Vostede, que tivo as dúas responsabilidades, é máis difícil cadrar as contas como conselleira de Facenda ou atender a todas as demandas que ten que ver co estado do benestar na cidade?
Eu estou convencidísima de que o segundo é o reto máis importante, máis difícil, é máis difícil. Ao final, o económico, cadrar unhas contas, pois... Que tampouco é sinxelo. Bueno, non é sinxelo, pero asente que o que está detrás dos números sempre é o máis difícil e o máis importante. Falamos hoxe de servicios públicos, de dereitos sociais, dereitos tamén como acceso á vivenda. Estamos nunha cidade como a nosa, como Santiago, que ese dereito é inalcanzable para moitos, sobre todo se miramos a mozos e mozas. Neste momento, non vou a decir imposible, pero sí moi difícil acceder a unha vivenda digna a un precio razonable na nosa cidade. Pois eu incluso me animaría a decir imposible. Sí. Sí, eu creo que sí. Eu creo que temos unha crise de vivenda que é o verdadeiro drama social da nosa sociedade nestes tempos, non en Santiago, senón a nivel estatal, creo que é evidente, non? De feito, eu creo que as principais crises, os principais retos que afrontamos é, por un lado, a vivenda e, por outro lado, o incremento do coste da vida, o incremento do coste da cesta da compra, non? E no que ten que ver coa vivenda debería ser unha prioridade máxima de todas as administracións públicas. E deberían ir as administracións máis da man na búsqueda de solucións, porque o que estamos vendo é que o que propón unha, outra rapidamente lle di que non. Neste momento estamos vendo Estado, Goberno Central, Xunta e Concello que en moitas ocasións van por camiños diferentes e ao final bifúrcanse os camiños e non hai un punto de encontro e a solución non acaba de chegar. Sí, eu estou de acordo en que hai cuestións que deberían ser de consenso político, que deberíamos remar todas as administracións da man, e unha delas, ou a principal, é a vivenda, porque estamos excluindo a moitísima xente do mercado da vivenda, os mozos e mozas, pero non solo, non Sí, solo. sí, non, efectivamente. Sí. E xa que falamos da Xunta, como é a súa relación coa Xunta de Galicia no que ten que ver coas políticas sociais? Mellorable, existe, non existe? A relación existe, o que non existen son os recursos. A relación é boa, pero o que falta é que a Xunta de Galicia faga unha aposta contundente polas políticas sociais e, polo tanto, unha aposta contundente nos seus orzamentos polos servizos sociais, que en moitos casos son prestados polos concellos, pero a competencia é da Xunta de Galicia. E eu insisto, sen recursos non hai servizos. Imos a ir abrindo mesa, concelleira, pero déixeme antes porque vamos a seguir, voulle pedir que se quede connosco, vale, porque vamos a seguir conversando, falando de política social, pero déixeme que lle pregunte, porque levamos meses complicados para o seu goberno, sobre todo en da volta do verán, foron meses moi intensos, non? Con conflictividade en algúns ámbitos, vimos, por exemplo, policía local, bombeiros, que parece que, bueno, se está empezando a solucionar, non? Este asunto. Preocupa a imaxe que podan estar dando dende o Executivo de certa ineficacia ou de que hai problemas de xestión que non son capaces de afrontar? É que eu non comparto esa imaxe. De feito, creo que temos datos contundentes, eu dinos na miña intervención, de que a xestión foi moito mellor que outros gobernos, non? Eu creo que o balance que acabamos de facer do que se fixo no Concello de Santiago no ámbito social nestes 2 anos é un balance incontestable. Canto se fixo no social nos 4 anos anteriores? Non se fixo ningunha terceira parte. Canto se fixo en anos anteriores? Eu non comparto esa visión, non? Pero preocúpalle que esa xestión que vostede defende e que, bueno, aí están os feitos, non? E falaba antes das cifras de persoas que están atendendo, que se poda ver opacado por outros debates que están ocupando boa parte do debate público na cidade e que finalmente a cidadanía non chegue a percibir esa xestión que vostede defende e que acabe pois tapada por outras polémicas e outras situacións que estamos vivindo e das que se está falando onte mesmo. Por exemplo, no Pleno vimos como decaían varias propostas que levaban vostedes por esos vetos cruzados que hai agora mesmo entre o que debería ser o socio prioritario para este goberno. Decíalo ti, Ricardo, antes, non? Como en política moitísimas veces non falamos dos problemas reais que ten a xente, perdemos o noso tempo porque é perdelo con polémicas innecesarias, con ruído, que non é o que lle interesa
os veciños e veciñas de Santiago. Eu creo que o acontecido no pleno de onte é un bo exemplo diso. E que esa forma de política da oposición onde nin siquiera se deixa que se paguen facturas e servizos prestados de proveedores ao Concello de Santiago e que todos son problemas e todo é ruído, o que nos impide é estar no importante. Eu non quero que me impidan estar no importante. E confía en que as políticas sociais queden a marxe desas leas? Bueno, vimos aínda recentemente que non foi así. E teño que recordar ese caso dunha persoa sen fogar que o Partido Popular quiso utilizar para sacar un rédito político cunha falta de sensibilidade bestial. Entonces, nada queda, lamentablemente, fora dese ruído político e fora desas polémicas, pero eu sí que confío que os veciños e veciñas de Santiago están realmente o que importa e non esas cuestións. E teme ou asume que isto vai ir a peor, porque claro, queda ano e medio para unhas eleccións. Isto só pode ir a peor ou confían que non sexa así? Hai que ser optimistas, non? Polo que a min respeta, farei todo o posible para que falemos do que importa. Imos a seguir falando de política social, que é para o que quedamos esta mañá aquí neste conversa. Decíalle que lle pido que se quede con nós na vindeira media hora. Imos a seguir analizando, debatindo e súmanse a esta mesa de análise Leonor Silva, que é coordinadora de Cruz Vermella en Santiago. Que tal? Moi bo día. Moi bo día. Tamén está connosco José Verdullas, que é vogal do Colexio de Psicoloxía de Galicia. Que tal? Moi bo día. Bo día. E tamén connosco Miguel Fernández, do Foro Galego de Inmigración, responsable tamén de Cáritas. Que tal? Moi boas. Hola, boas. Lanzo unha primeira pregunta aos catro. En que estado se atopan as políticas sociais en Compostela? Empezo contigo, Miguel. Bueno, vamos a ver, eu creo que nas políticas sociais en Compostela hai un componente importante que ven do Concello, pero tamén que un dos elementos que tiña aquí eu recollido un pouco que as políticas de benestar social son competencia autonómica e, bueno, eu entendo que existe unha carga excesiva en xeral sobre os concellos, non? En xeral, a competencia autonómica, os recursos suelen ser autonómicos, es decir, a financiación desos servicios provén do goberno autonómico e eu creo que eso condiciona. E, por outra banda, pois eu comparto que, como decía a concelleira, efectivamente se fixe un esforzo por incrementar as políticas sociais eu creo que nestes últimos anos, non só neste goberno, senón tamén nos anteriores, e que, polo tanto, eu creo que Compostela sí que aporta cousas importantes, non? Pero tamén tendo en conta que, claro, hai cuestiones moi complexas. Por exemplo, falaba desde o tema da vivenda. Eu comparto que realmente é o problema social fundamental que temos agora, e eu creo que tamén temos un problema coas políticas sociais que probablemente non entender a transversalidade que teñen, non? Es decir, as políticas sociais son transversais. Se eu falo, por exemplo, do colectivo de persoas migrantes, o problema principal que teñen aquí agora mismo, bueno, a parte da documentación, os que non teñen documentación, sería a vivenda, porque falaba desde as persoas novas, pero se unha persoa ven de outro país ou fala de outra maneira, encontrar unha vivienda é todavía máis complicado que para as persoas novas, porque hai un componente racista aí, non? Pero claro, todo está moi vinculado, porque, por exemplo, unha cousa da que non se fala tanto como política social e que para as persoas migrantes é moi relevante é o tema da mobilidade, porque se eu teño que vivir en Vedra e non teño coche, como traballo en Santiago, por exemplo, non? Entonces, hai un conglomerado aí. Sí, Leonor. Coincido totalmente co que dixo Miguel. Sí que é certo que o maior peso recae, é certo, no que é o Concello, cando tamén as competencias tamén dependen a nivel autonómico. Na nosa organización, o que sí que estamos detectando, sobre todo no que se trata de necesidades, en primer lugar, é a vivenda, é algo que nos demandan todas as familias, todos os colectivos. Temos que ter en conta se hai pouca, aparte de que hai pouca vivenda,
os precios son moi elevados e temos que ter conta que as familias que atendemos son familias perceptoras de rentas moi baixiñas. Entón, o acceso a vivenda dificulta moito. En moitas ocasións, pois, vese obrigados a compartir vivenda porque unha familia por sí mesma non pode afrontar todo o que os gastos que conleva esa vivenda. Outra problemática, sí que é certo que nos abarcamos moitos colectivos, pero sí que estamos moi preocupados tamén co tema da soidade non desexada dos maiores. É algo que tamén nos preocupa moito e temos que facer actividades moi dirixidas a iso. As persoas migrantes, como ben dicía Miguel, temos que ter en conta moitos aspectos. Tamén quería falar dos nenos e nenas migrantes, esa adaptación a un novo país, a unha nova cultura. Temos en moitas ocasións dos nosos nenos que atendemos esa barreira idiomática que dificulta aínda máis a integración. Entonces, bueno, a verdade é que o tema abarca moitos colectivos, nos atendemos a moitos, pero sí que é certo que preocupanos moito. Iremos nos próximos minutos adicando ao que podamos, colectivo por colectivo. José, sí que me gustaría tamén escoitar a tua primeira análise, o teu primeiro diagnóstico do que acontece coas políticas sociais aquí na nosa cidade. Claro, eu creo que está claro que a injustiza social está aumentando nos últimos anos, nas últimas décadas, a pesar dos esforzos que os distintos agentes políticos fan por combatir eso. Eu creo que en Santiago, sí, dende hai anos, como dicía Miguel, se ven intentando desenvolver unha forma distinta de facer. Pero a injustiza sigue aumentando. E a injustiza dá necesariamente lugar a desigualdades e dá lugar necesariamente a problemas de saúde mental. Non podemos falar dunha saúde mental aceitada da cidadanía, das persoas concretas, se non garantimos as condicións básicas de existencia. Este é un problema que temos. Despois, efectivamente, poderemos falar de saúde mental nas persoas que teñen esas condicións garantidas, pero se non as temos garantidas, xa é un imposible. Que non sabe onde vai a dormir esa noite, que non sabe se vai a poder dar o comer do seu fillo a final de mes, non pode ter unha boa saúde mental. É imposible. O diagnóstico é compartido, conselleira, o complicado da resposta, non? A tanta demanda e a ámbitos tan diferentes. Bueno, porque o decía Miguel, as políticas sociais son transversais. Máis alá desa idea que hai no imaginario colectivo de que é algo moi parcial, ao contrario, son transversais a colectivos e a necesidades, non? Nos traballamos, pusemos os nosos esforzos no tema vinculado aos maiores, aí pusemos diferentes iniciativas en marcha, como pode ser o que falábamos antes, o reforzamento do servizo a soa no fogar, pero non solo, o xantar na casa, o reforzamento dos dispositivos de teleasistencia, eses dispositivos que pode ter xente maior no seu domicilio por si ten algunha caída, un servizo de atención ás caídas non sanitarias, é dicir, unha persoa maior ou unha persoa con mobilidade reducida cae no seu domicilio, non ten unha lesión médica, pero non ten quen a incorpore porque viven soas, ou viven acompañadas pero de xente maior, que non pode axudarlle pois a levantarse, programas de reforzamento de envellecemento activo, a Casa dos Maiores, tamén desde un punto de vista da necesaria, que deso se fala pouco, da necesaria participación social da xente maior en sociedade para evitar a soidade non desexada. Tamén fixemos un esforzo, pero eu aquí insisto, non pode ser porque é insenuo pensar que se pode resolver só desde as administracións locais. Fixemos un esforzo por atender a poboación migrante ou atender as persoas refugiadas que chegaron á nosa cidade, pero cando falamos de solidariedade, e aquí fago un chamamento a todas as administracións, cando falamos de solidariedade non pode quedar nunha palabra, ten que vir con recursos. Ten que haber feitos. Xa que falamos deste asunto, Miguel, acollida os migrantes, tamén os menores migrantes, que está tamén agora no foco, no debate público, pero dunha maneira que estou seguro que para vos que traballades día a día dunha maneira totalmente equivocada e no sentido contrario. Claro, a ver, eu creo que o tema da migración, o problema que temos agora, eu tamén quería comentar ao principio, tiña pensado, non? Xa o comentaches ti un pouco, por exemplo, este tema de Badalona, que a mí me parece terrible. Non terrible tanto é o propio desaloxo, non? Pero o problema non é o desaloxo, o problema é o discurso racista que ven detrás do desaloxo, non? Porque logo alternativas para as persoas se poden buscar, pero o discurso racista e incendiario non. Entonces,
o tema dos menores migrantes como o tema dos migrantes está mediatizado políticamente. Incluso cando non... querer crear, Miguel, perdona que te interrumpa, un centro específico nunha localidade como Monforte para atendelos, ese tampouco debería ser o camiño. Non, e ademais, fíxate, a veces a realidade afortunadamente é mellor do que parece, non? Porque aquí estamos falando de dous grupos de menores migrantes, que isto é bastante complicado, non? Entonces, estamos falando dos menores migrantes que se reparten desde Canarias, en solidaridade con Canarias, vale? Que son os de Monforte, esta historia, pero ao mesmo tempo hai un grupo de menores migrantes, unos 1000, que por orden del Tribunal Supremo ten que asumir o Estado central, porque fixeron a declaración de refugiados. Entón, como son refugiados, o Tribunal Supremo obligou. Bueno, pois esas personas que vienen por esa vía, non por la de Monforte, Sí. están establecidos aquí en lugares concretos, e incluso aquí en Santiago. Non vou a decir dónde. Non é necesario. Vale. No vamos a decir. O en Coruña ou en outros lugares e non pasa nada. ningún de nós nos enteramos de onde están. Vale. Eso é a forma de facelo. O tema dos menores é así. Teñen unha serie de dereitos, é unha cuestión administrativa, é unha cuestión técnica, debería facerse entre técnicos de administracións e non debería estar no debate político. E en temas de migración, en xeral, pois todo se politiza porque hai un interés, evidentemente, como todos sabemos, de un grupo político moi determinado de polarizar a sociedade con eso. E acaba arrastrando a outros. O problema E é que acaba arrastra a arrastrando outro, exactamente, non? Porque o alcalde de Badalona non é de Vox, é do PP, non? E entonces, sin embargo, fai un discurso racista idéntico ao que podía facer alguén de vos ou podíamos esperar de vos. En Cruz Vermella, Lenor, tamén tedes un convenio co Concello, non? Para colaborar na atención a persoas migrantes. Sí, bueno, co Concello temos un convenio de colaboración para persoas sen fogar, temos o SEMUS, que é un Servicio Municipal de Emergencias Sociais, e temos un convenio de teleasistencia. Especificamente de inmigrantes non, pero sí que é certo que o SEMUS abarca todos os colectivos vulnerables, co cal engloba tamén persoas migrantes. Sí. Sí. E é tamén un dos retos, non? Porque comentaba agora Miguel que con este debate que se xenera no entorno, no foco público, que se pone demasiado foco nesas persoas, e te decías antes que xa tamén teñen unha difícil integración. Cada vez son máis, porque os datos demográficos indican que Galicia medra en población gracias á chegada desa población migrante, sí. E non estamos tampouco sabendo darlle resposta, non? Non estamos sabendo integralos correctamente. A verdade é que, bueno, a sociedade ten que pensar sobre todo que son persoas. A veces perdemos a noción de persoa, non? Vulneramos totalmente. Son persoas, igual que a nós, cos mesmos dereitos e que veñen a buscar oportunidades. Como noutra ocasión foron os nosos avós, efectivamente. os nosos pais, o mellor. Entón, as persoas migrantes que chegan a nosa organización intentamos facer unha integración plena, non? Integralos dándolle competencias non só a nivel de talleres de clases de español se o precisan, senón tamén a través do emprego. Veñen e queren traballar, queren formar parte da sociedade e queren aportar. Pero moitas veces pois dá a sensación que a sociedade non o ven como persoas, teñen dereitos e temos que defendelos. E tamén hai unha parte importante, claro, chegan aquí, non se dan integrado, ven certo rexeitamento e iso tamén necesita da vosa axuda, non? Efectivamente, vamos a ver, non vamos a psicopatologizar que é o risco que temos. Todos os problemas de saúde mental son dos Sergas, non? Os problemas de saúde mental como servicios sociais son transversais. A saúde mental está en todos lados e debemos potenciarla en todos os lugares. Con respecto aos menores migrantes, si me gustaría facer un apunte, e me dicía un compañeiro outro día, non está ben chamarlle menores migrantes. É formalmente aceitado, pero menores é unha palabra que queda así un pouquiño ambigua, non? Falemos de nenos e nenas migrantes, se chegarán a esta realidade emocional. Están aquí nenos e nenas migrantes que non teñen a ningún familiar, non están nin os seus pais, non está ninguén, están aquí solos.
E se o pensamos así, nos resulta moito máis duro emocionalmente. Sí, claro. Tenemos que aguantarnos esa sensación porque eso nos vai a levar a facer algo. Pero, efectivamente, a poboación migrante é unha poboación que chega a un lugar descoñecido, sen absolutamente ninguna rede, na súa idade máis absoluta. Ese é un lugar de vulnerabilidade tremenda. Aí o lugar de acollida que demos, como un concello, neste caso, poida promover esas estruturas, ese lugar na que a entrada á sociedade sea máis normalizada, é absolutamente básica. Non é un tema só de cartos, porque aí seguramente os cartos fan falta, pero non o son fundamental. É unha cuestión de vontade política e de ideoloxía no facer. Está claro, non? Que hai demasiada ideoloxía e pouca solidaridade. Estou totalmente de acordo e ademais parecíame moi acertada esa reflexión de que estamos deshumanizando co término menores aos nenos e nenas. Utilizamos menores e a xente pois como que lle é alleo e non falamos de crianzas que podían ser as nosas, que parece que teñen uns dereitos diferentes polo feito de ser menores migrantes, non? E o vimos con toda a polémica do centro de Monforte, non? Pero vemos a diario, de feito, onte foi o Día Internacional das Persoas Migrantes e a ONU poñía o foco neso, poñía o foco na necesidade de facer a valoración positiva do que aporta a migración tamén aos nosos estados, non? Porque sempre o vemos desde un punto, ou se ve como sociedade desde un punto de vista negativo. E tamén é moi enriquecedor e temos que facer tamén a reflexión do futuro das nosas sociedades que pasa, sí ou sí, pola integración ás persoas migrantes. Miguel, por pechar este asunto. Sí, eu quería decir unha cousa, que non é só importante, eu creo que económicamente ahora mismo son imprescindibles. Es decir, o noso sistema económico, non sei se de bienestar, pero o noso sistema económico non se pode soster sen o traballo das persoas migrantes. Es decir, incluso en Galicia, que o porcentaxe é menor, estamos chegando a niveles que en torno ao 20-25% dos traballadores en hostelería son migrantes, en torno ao 30 e pico % no ámbito dos servicios ás persoas, dos cuidados, emprego do fogar. É dicir, que son absolutamente imprescindibles. Temos que contar con eles porque son imprescindibles para manter o noso benestar. Para que nós podamos vivir ben, necesitamos o seu traballo. Claro. Que é unha versión utilitarista, que eu sempre digo isto, hai que decirlo con cuidado, porque son persoas e non debemos utilizarlo, pero creo que tamén convén decir estas cousas, porque é importante. E nese sentido, e pregúntoche tamén, claro, ti decías, para salvagardar o noso estado de benestar, eles son moi importantes, pero tamén hai que atender as súas necesidades porque chegan aquí. Está cambiando, non sei que nos indican a estadística, si están cambiando os perfis das persoas que acoden aos servicios sociais, tendo en conta que cada vez hai máis poboación migrante que chega tamén a Galicia. Eso está facendo que cambie o perfil das persoas que acoden, por exemplo, a Cáritas, a pedir axuda? Sí, efectivamente, non, as persoas migrantes cada vez supoñen un porcentaxe maior, creo que a todos os niveis, en todas as organizacións, e é lóxico, non, porque, o decía antes José, non, é dicir, é unha situación de vulnerabilidade xeral, non? Hai que pensar que as persoas migrantes que chegan aquí normalmente son persoas migrantes que veñen sempre con unha formación, é dicir, para chegar a España desde determinados lugares de Latinoamérica e desde logo desde África, tes que formar parte das clases medias desos países, senón non entras aquí, non? Non vou explicar ahora que é un rollo, pero non entras aquí. Entonces, estamos falando sempre de persoas que teñen capacidades, que teñen formación, pero que se encontran soas nun lugar que descoñecen, non? Entonces, lóxicamente, teñen que acudir a estes servicios. Sin embargo, eu creo que esta é unha reflexión que nos facemos, non se quedan nestes servicios. É dicir, as persoas migrantes, unha vez que teñen documentación, que teñen traballo, que tal, salen adelante e logo te van a visitar. Pero xa non te necesitan. Porque, e iso non pasa con outros colectivos, non? De exclusión social, que falamos moitas veces de como se perpetúa a exclusión social, as familias, os colectivos, as persoas migrantes, en canto poden e teñen posibilidade de ganarse a vida, deixan de aparecer polos servicios sociais. Chegan outras, pero as que estaban xa marcharon.
Leonor. Estou de acordo. De feito, chegan con unha idea ben clara a topar traballo. Queren formar parte desta sociedade, aportar a esta sociedade, esa é o seu objetivo. Unha vez que atopan traballo e poden vivir cos seus propios recursos, abandona a organización. É dicir, as persoas migrantes, totalmente de acordo co que estás dicindo, serían un modelo para os servicios sociais. É o que nos interesaría con calquera, efectivamente. Eu falaba antes de hai que garantir esas condicións básicas de existencia, crear comunidade, que a comunidade acolla non só os migrantes, senón a todo o mundo, as adolescentes, as persoas maiores que poidan construir dende aí. E para isto creo que os servicios sociais dos concellos son básicos. É o traballo non só no asistencial, nese cubrir, senón na promoción da persoa. Aí tedes no concello, verdad? Tanto non sei se vou saber dicir os nomes, pero o programa de inclusión, o programa básico de inserción social, verdad? Que é un programa fundamental. Tedes tamén un servicio de educación e apoio familiar, que son programas non de presente solo, son de futuro, de producir saúde mental e incluso interxeracional. Os recursos aí non son todos os que nos gustarían dentro da psicología, non dentro do colexio, pero entendemos que é algo a potenciar. Servicios sociais é algo de futuro para que, como dicía Miguel e Celia, as persoas non teñan que aparecer e contribúan á saúde mental da comunidade. Ese é o objetivo. Polo que vos estaba escoitando, medra a demanda, non? Medra a demanda dos servizos sociais no Concello, en todas as administracións. Estamos preparados para dar resposta a ese incremento da demanda? Como organización temos que estalo. Sí que é certo que nós traballamos moi a man cos servicios sociais de base, eso é fundamental. Entonces, dentro do noso traballo intentamos dar respostas a todas as necesidades que nos chegan, pero moitas veces non temos capacidades para todo o que chega. Entonces, faltan recursos. A veces sí. Compartes ese diagnóstico? Sí, porque eu creo que o problema é que sempre entendemos as políticas de benestar social como unha parte da política que primeiro é para os pobrecitos, vou a decirlo así, non? Para que nos entendamos, e logo que sempre se concibe como un gasto, nunca como un investimento. Entonces, claro, os políticos a veces dicen é que gastamos moito en políticas sociais, pero non se gasta, se inviste. Porque eso, cando falamos de desenvolvemento industrial, nadie dice gastamos moito en desenvolvemento industrial. Pero en políticas sociais parece que está ben decir que é moito gasto, e non é gasto, é investimento. Por eso hai que cambiar un pouco esa transversalidade e deberíamos situar as políticas sociais realmente no primeiro lugar das políticas públicas, non? E desde aí, quizá a concepción podía cambiar, porque o problema é concebirlo como gasto. Entonces, é que dedicamos a gasto social, a Xunta dice, dedicamos a gasto social 90% do presupuesto. Por suposto, a que o vas a dedicar? Habría que preguntar a que dedicas outro 10%, casi. E dá a sensación en moitas ocasións de que non somos conscientes do que temos, non? Que despois vemos o que está pasando en outros puntos de Europa ou en outros puntos do mundo, non? Con esta ola regresiva, con gobernos de extrema dereita que están indo directamente ao corazón do estado de benestar e que non somos conscientes do que temos ata que o vemos en perigo. Efectivamente, non nos damos conta, non valoramos o positivo ata que nos falta. E non nos sirve normalmente a experiencia dos demais, ten que ser a nosa. Entón, esperamos sempre demasiado tempo. E urxe empezar a pensar nesto e empezar a cambiar cousas, porque nos vamos detrás. O estado de benestar dos outros vai peor, o nos vai ser o seguinte. Me viña agora co que estabas dicindo, un artigo, a Constitución de 1812 era unha Constitución moi interesante. Saberá máis Miguel que é de historia. Pero había un artigo que dicía que o fin do Estado é a felicidade dos seus cidadáns. Dende este lugar hai que entendelo. E os cidadáns nosos son máis felices coa acción política que se está a desenvolver ou cada vez estamos menos felices, menos nese estado de benestar, sen entrar na felicidade da cuestión esta positiva que hai a veces, non? De que ser feliz todo momento, non? Pero estamos mellor, estamos en benestar, estamos atacando os malestares que a propia sociedade de forma estrutural nos provoca. Eu creo que non o estamos facendo ben. Claro, hai un dato que a mí me chama moita atención e que o víamos no último informe da Valedora do Pobo, 7 de cada 10 queixas que tramita a Valedora do Pobo que
ten récord de queixas en 2024, teñe que ver coa atención aos servicios sociais, dependencia, sanidade, educación. Ese dato que está aí, que nos lo está indicando un informe como da Valedora do Pobo, parece que non leva tampouco a reflexión de aqueles organismos que teñen que garantizar a prestación deses servicios, non, Miguel? Sí, claro, que é o fundamental. Eu creo que o que é importante para a vida das persoas que comentábamos antes, non? Entonces, eso ten que estar no centro e ten que ser unha política transversal, global, que se entenda así. Igual temos que cambiar o término, porque isto, benestar social é unha palabra así como moi de pobres e cosas desas, decimos nosotros. Igual hai que cambiar o término, hai que chamarlle de outra forma, pero esas políticas que engloban a sanidade, a educación, decía antes María tamén unha cousa moi importante, que a atención ao benestar social ten que ser un pilar, ten que estar garantido, igual que está garantida a educación, igual que está garantida, bueno, entre comillas, a sanidade. Quero decir que ten que estar en ese nivel de garantía e non pode suceder que se non temos recursos non os atendamos. Non pode suceder eso. Porque nos decimos, eu comparto con Miguel, que se o estado de benestar ten o piar da sanidade, ten o piar da educación, debería ter unha terceira pata, un terceiro piar que o social. Con isto non queremos decir que a sanidade ou a educación non estean nun momento de crise. Eu creo que sí. Eu creo que están nun momento de crise. O vimos estes días, ca folga do profesorado, non? Con todas esas demandas de atender desde a educación de forma digna e con calidade pois todas esas crianzas con necesidades especiais que agora mesmo pois non están sendo atendidas como deberan. O vemos na sanidade, e aí as queixas da Valedora do Pobo. Vemos como cada vez para pedir cita no pediatra, cando antes eran 3 días, agora son 2 semanas. Con sorte, a saúde mental paga pena unha volta tanto na sanidade como na educación, porque hai que recordar que outros estados teñen a figura de psicólogo ou psicóloga no sistema educativo. E só un apunte, é unha área de xuventude. Sabedes que facemos orzamentos participativos, que os mozos e mozas presentan propostas e que despois esas propostas execútanse. E quedei moi sorprendida de verdade no interese que teñe a propia xuventude na saúde mental e no reforzo da saúde mental. Me parece moi interesante porque tamén quería introducir, porque claro, estamos falando de nenos, de persoas maiores, pero tamén a xuventude necesita dunha boa política social. Ti comentabas que nos presupostos participativos mostra moito interese. Eu, que teño contacto directo con rapaces a través da Facultade de Xornalismo, na aula, cando lles deixas un traballo libre, de temática libre, é verdade que en moitas ocasións a temática que escollen é a saúde mental. A mí tamén me chamou moita atención porque é un asunto que lles preocupa porque eles o viven. E non sei se estamos dando a resposta adecuada a eses problemas que eles verbalizan e que, mellor, na nosa xeración non os verbalizábamos e eles sí que se atreven a verbalizalo. Non sei se están atopando a resposta que precisan, José. Falamos últimamente da xeración de cristal, que é un concepto que a mí me molesta tremendamente. Temos adolescentes ou xente nova distinta de antes, con dificultades que nos non tiñamos, pero con fortalezas que nos tiñamos. E para min esta é unha das claves. Eles se atreven a falar de saúde mental, sin tapujos ou con menos tapujos dos que nos tiñamos. Se atreven a pedir axuda, se atreven a ir a un psicólogo sen que pase nada e a comentarlle aos compañeiros do ben que lles vai ou do ben que a veces non lles vai. Os adolescentes eu creo que estemos tremendamente solos. O adolescente necesita ese lugar de experimentación, obviamente, de separarse, a veces de enfadarse incluso cos pais ou cos adultos como forma de atopar o seu propio lugar, pero necesita poder facelo dentro dunha base segura, sabendo que cando necesitan volver ou cando necesitan pedir algo, nos vamos a estar aí. Os adolescentes, cando ti falas con eles nunha consulta a unidade de saúde mental, supoño que tamén en educación, en outros lugares máis normalizados, que é onde debe estar fundamentalmente a prevención e a promoción, o que lles ocorre moitas veces é que estando máis comunicados aparentemente que nunca, se atopan máis solos. Os adultos temos que preguntarnos que está pasando para que non saibamos acompañar os nosos adolescentes, o noso futuro como sociedade, nas súas dificultades. O dicía María, a entrada da psicoloxía nos institutos e nos colexios
básico. A xente se pensa, a poboación se pensa, os políticos a veces tamén descoñecen o tema, que hai psicólogos nos centros educativos. Non, hai orientadores, e algún deses orientadores psicólogo. Pero a saúde mental empeza non polos sergas, que ten que chegar, efectivamente, temos que chegar aos sergas ou a sanidade cando a situación é grave, patolóxica, pero a saúde mental empeza na familia, empeza nos centros escolares, empeza lá onde estamos a maior parte do día, e nos adolescentes, e nos nenos, os nenos, nas nosas crianzas, aínda máis. Leonor, estamos sabendo atender as necesidades que teñen os... Perdón, non estamos sabendo atender as necesidades que teñen os... Si estamos sabendo. Sí. Sí que é certo que moitas veces atopamos necesidades que ata o momento non nos chegaban. Sí que é certo que estaba falando o compañeiro o tema da soidade na xente nova, estamos detectando, sobre todo cos colectivos cos que traballamos nós, moitos menores que están moitas horas solas. Moitas horas sós e que donde teña que haber un pai, unha nai, un avó ou que sexa, hai unha pantalla. Efectivamente. Sí que é certo que queren falar, pero non teñen como. E moitas veces os centros educativos non están preparados para detectar estes problemas que poden ter estes menores. Pero tamén preocúpame moito o que é os problemas de saúde mental nas persoas en fogar, que é un colectivo en extrema vulnerabilidade e que tamén hai que poñer o foco, non? Pois tamén o detectades, Miguel. Sí, fundamental, non? As persoas sin fogar. Antes falaba María aquí de un caso lamentable de utilización política de unha persona que estaba na rúa, non? E que tal, e que todos sabíamos que desde as institucións, desde todas as institucións e desde o Concello se fixera o posible por afrontar esa realidade. Que pasa? Que hai seres humanos libres que deciden o que queren decidir, afortunadamente tamén, non? E entonces aí tiñamos ese problema tamén. Entonces ese problema é cada vez maior. E claro, é complicado, porque non é un problema económico, non é un problema de decir te pagamos unha pensión ou hacemos... Non se trata diso, porque logo tampouco hai nos pisos a veces, nas vivendas de acollida que temos as institucións, pois tamén hai problemas de convivencia e de dificultades, e hai persoas que non son capaces de convivir con esas normas e esas cuestiones, non? Entonces é complexo o tema e está moi vinculado á saúde mental. Sí, é que eu penso que nas xente sen fogar o perfil cambiou, o temos falado Leonor máis eu moitas veces, o perfil cambiou nos últimos anos. Cada vez hai máis problemas de saúde mental na xente que vive na rúa, tamén problemas de adiccións. Para a semana na Xunta de Goberno local aprobaremos varias iniciativas vinculadas a xente sen fogar. Por un lado, o equipamento do Centro de Persoas sen Fogar, o mobiliario, a Soudicarase. Por outro lado, o regulamento dese novo Centro de Persoas sen Fogar é un plan de sanfogarismo que inclúe medidas moi vinculadas á atención á saúde mental da xente que está vivindo en rúa, porque tamén é certo, non sesamos insenuos, que vivir na rúa tamén provoca, quero dicir, problemas de saúde mental, non? O decíamos antes, o decía antes José, a saúde mental non é algo alleo ou entorno no que vives. A sociedade, a túa situación, as túas condicións nas que vives, tamén pode provocar problemas de saúde mental. É un círculo moi difícil de atender tamén, moi complexo. Sí. Sí, dende logo, podemos pensar, ou se pensou nun momento determinado, que a xente que acababa na rúa era porque tiñan problemas de saúde mental previos. Nalgúns casos é así, e entón, efectivamente, aí está toda a promoción, toda a prevención e todo o que falábamos de antes. Pero, dende logo, vivir na rúa nun lugar como Santiago é unha situación extrema. E toda a situación extrema pon en risco a saúde mental. Obviamente, vivir na rúa dá lugar a determinado tipo de relacións con outras persoas dun tipo determinado, cunhas sustancias dun tipo determinado, a veces tamén como unha forma, poderíamos dicilo, de automedicación, é dicir, de olvidar que un está nesa situación e poder aguantar ese mínimo. É certo que haberá xente, haberá persoas que por unha cuestión personal decidan manterse aí e teñen dereito a facelo, nos guste ou non os demais, porque esta é a liberdade humana, pero seguramente moitos deles cun proceso de acompañamento que a veces non é no inmediato, senón prolongado no tempo, con profesionais a pé de rúa, acompañando, escoitando demandas e non dicindo o que hai que facer, poden facer que esta persoa decida cousas distintas que lle vayan mellor.
Bueno, claro, as políticas sociais abranguen moitísimos ámbitos. Temos... o tempo non é infinito, temos que ir rematando, pero sí, por seguir unha orde un pouco cronolóxica, decíamos que atendemos os menores, atendemos os xóvenes, claro, vamos medrando, e antes de facernos maiores, que despois quero falar con vosco tamén da atención aos maiores, que despois teremos unha mesa específica, claro, temos problemas antes de facernos maiores, decíadelo antes, o acceso á vivenda na nosa cidade, é sen dúbida o gran reto, Sí. Leonor. Sí, a verdade é que sí, é o gran reto, sobre todo en Compostela que hai pouca e moi cara. Entón, si unha familia de clase media xa ten dificultades, imagínate os máis vulnerables. Imposible case. Moitas das demandas que vos chegan a vos, Miguel, tamén están relacionadas con isto. Sí, coa vivenda, non? Porque a vivenda, ademais, bueno, que eu xa non digo vivenda, porque vivenda é excesivo, non? Para as persoas migrantes o que buscan son habitacións. Es decir, a realidade é que están vivindo pois, o mellor 4 ou 5 persoas, unha parella con un par de fillos en unha habitación. E ese é o obxectivo, xa non é a vivenda, senón é unha habitación, a veces con precios desorbitados. Os migrantes tamén teñen un problema, as persoas migrantes que necesitan empadronarse para xenerar logo dereitos, e claro, moitas veces viven, pero viven en lugares nos que non poden empadronarse, con lo cual viven, van sobrevivindo, pero non consiguen empadronarse. Entonces, realmente o tema, e eu creo que habería que arbitrar medidas para que hubiera algún tipo de límite en ese... Non pode ser así tan desproporcionado que de repente eu poda ter unha vivenda a 500 euros e que pase un tempo e a poda alquilar a 900, quero decir. No, eu entendo que hai liberdade de mercado, pero que de alguna maneira eso hai que garantizar, por lo menos para as persoas en situación de vulnerabilidade, que teñan acceso a algún tipo de vivenda, porque é como se construe todo. Eu levo moitos anos traballando en Caritas en temas de emprego. Sí. Pero o emprego deixa de ser un problema básico, porque a veces é máis fácil atopar traballo que atopar onde vivir. que atopar onde vivir. Entonces, realmente, ese é o tema que temos que abordar. Supoño, hai iniciativas a nivel estatal, onde creo que xa hai unha iniciativa en Cataluña, non? De unha regulación das viviendas turísticas, que aquí é un problema moi serio, que xenera a escaseza de vivenda. Entonces, haberá que ir por aí, regular esas cousas, porque hai que afrontar ese tema. Claro, todo está entrelazado. Temos problemas para topar unha vivenda, ou é carísima e non chegamos a fin de mes porque non nos alcanza o soldo para pagar a vivenda, temos fillos, a conciliación, vivimos estresados, ¿no? E iso al final acaba provocando moitos dos problemas que hai hoxe en día, dos que os rapaces falan, pero igual os seus pais non falan, porque isto vai por xeneracións. Igual os rapaces se verbalizan, oi, eu teño un problema, pero igual os pais sí que o teñen tamén, porque vivimos, sempre vamos correndo a todos lados, vamos apurados en todos os sentidos, porque non chegamos, pero porque tampouco chegamos a fin de mes, non? Claro, estar apurados implica unha dificultade. Sempre estamos no urxente. E ás veces esquecemos o importante. E cando vamos apurados pola rúa non nos paramos a falar cos xente que atopamos, saludamos ao longe, se cadra. Entón, apurar, estar no urxente, impide crear comunidade. Cando creamos comunidade, pensamos en conxunto, aparecen sinerxias distintas e aparecen posibilidades de transformación. Temos que pararnos, por eso estos momentos así de encontro entre xente distinta son tan claves. Paremos, creemos comunidade, pensemos formas distintas e o mellor, en vez de pensar en servicios sociales, pensaremos en servicios de transformación social. É unha cuestión que non é con Santiago, non é con España, é unha cuestión mundial. Estruturalmente, estamos sempre alá. Non paramos. Creo que non interesa tampouco que se fale destos temas, porque que falemos implica dificultades para algúns. E as dificultades está claro para quen son. Son para os que non están en situación de vulnerabilidade ou están en situación de privilexio. Vulnerables somos todos. Todos. O problema é que aquí non falamos de vulnerabilidade, só falamos de vulneración. E se os dereitos se vulneran, o dano para a persoa e para a comunidade é moito maior. Concelleira, e como consecuencia disto, claro, non hai vivenda en Santiago, a pouca que hai, está inaccesible, corre o risco a cidade de que moita xente acabe marchando a Ames, a Teo, a Brión, que
perdamos ese potencial. O padrón está indicando, no, cada vez Santiago ten máis poboación, pero quizá menos da que podría ter, non? Porque estás expulsando a unha parte da cidade o extrarradio. Eu penso que esa é unha realidade de Santiago de sempre, que agora agravouse. Pero é certo que os concellos limítrofes medraron a base da xente que non podía xa adquirir unha vivenda en Santiago fai 10, 15, 20 anos, 25. Esa é unha realidade de Santiago de Compostela desde fai moito tempo. Que acontece agora? Acontece que agora a crise da vivenda xa non é só unha cuestión do Concello de Santiago, senón que tamén o vemos incluso nos concellos limítrofes, non? Que se pode facer? O decía na miña primeira entrevista. Primeiro, que esa é unha prioridade de todas as administracións públicas. Que todas as administracións públicas rememos na mesma dirección. En Santiago, como sabedes, aprobamos unha regulación das vivendas do uso turístico, entendendo que había que priorizar a vivenda residencial. Non foi sen polémica, non foi con consenso. A min pareceme triste que non teñamos un consenso en cuestións de vivenda. Impulsamos tamén o mercado tensionado para poñer ese tope que dicía Miguel tan necesario nos prezos da vivenda, que están disparadísimos, que agora mesmo somos, como sociedade, temos o concepto que antes non existía de traballadores pobres, que non te podes permitir pagar unha vivenda e chegar a fin de mes. Xa sabemos tamén como quedou o asunto do mercado tensionado na mesa da administración competente que é a Xunta de Galicia. Estamos a impulsar outras medidas, como pode ser a rehabilitación, que eu creo que esa debe ser a liña a seguir, a rehabilitación de inmóveis para destinalos a vivenda pública, pero cos recursos que ten o Concello de Santiago. Claro, toman medidas, pero non chegan. Non chegan, porque todas as administracións e, sobre todo, a administración competente temos que remar nese camiño, non? A Xunta de Galicia, o IGUS, o Instituto de Vivenda e Solo, eu penso que deberían de ter como prioridade un acceso á vivenda e facilitar ese acceso á vivenda. Se pensamos nos maiores, falaremos despois, antes o comentabas ti, concelleira, dun servicio como SAF, falaremos despois tamén da dependencia, pero como aquí xa se comentou, non quería rematar esta charla sen falar desa cuestión da soidade non desexada, que afecta os rapaces, ti o decías antes, pero afecta sen dúbida as persoas maiores. Non estamos tampouco sabendo como sociedade atender as persoas maiores. En ocasións dá a sensación de que nos molestan, non? E ao final hai moita máis soidade desexada da que nos pensamos. Leonor. Pois a verdade é que sí, o que decía José antes, o traballo comunitario é fundamental tamén para paliar esa soidade, é dicir, se toda a comunidade é partícipe e detecta situacións de casos de maiores que están sós, que viven sós e que están un pouco aislados, se entre todos formamos parte e sensibilizámonos con este tema, podemos conseguir moito. Si que é certo que cada vez detectamos máis persoas que viven soas, que son maiores e que se aíslan nos seus domicilios, que non queren participar nas actividades e temos que facer un traballo importante para conseguilo. Aí xoga un papel importante Cruz Vermella, porque tedes moitos plans que van directamente ligados non a atención ás persoas maiores, a evitar esa soidade non desexada, a, bueno, estes aparatiños que teñen para poder, a teleasistencia, por si teñen algún problema. Claro, é fundamental ese traballo que facer. Non sei se en Santiago tedes moita demanda nese sentido. Pois en Santiago temos moita demanda, pechamos o ano pasado con 900 persoas maiores atendidas. É un colectivo prioritario tamén para a nosa organización, preocúpanos moito, e o que queremos que as nosas actividades, o que queremos con os nosos programas é que as persoas maiores participen na vida asociativa, comunitaria, e sí que facemos moitos talleres non só destinados exclusivamente para os maiores, senón facemos moitos talleres interrelacionais, é dicir, que a xente nova participe, interculturais, que os migrantes participes. Non queremos facer talleres ou dar respostas individualizadas a un colectivo específico, senón queremos que todos os colectivos participen. E os maiores poden aportar moito. Decíamos antes que vamos sempre rápido a todo e que nos olvidamos do importante, moitas veces nos olvidamos, non? Dos maiores e ni tan siquiera buscamos un oco para chamar, oye, como estás, non? E iso ao final acaba provocando esas situacións tan
indesexables, non, nas familias. Claro, temos que ter en conta que os nosos maiores son un colectivo especialmente solo, especialmente vulnerable, e non olvidemos o dato. Pero antes non O era así. Iso é tamén porque a sociedade foi cambiando. Claro, o número de suicidios en persoas maiores é alarmante. Algo do que é non se fala. Non se fala, falamos dos nenos, que é fundamental, dos adolescentes, pero non, parece que os maiores pasan ese punto que poñemos da xubilación, deixan de ser productivos económicamente e se perde a consideración que cara eles se ten. Eu creo que a clave, efectivamente, como sinalaba Leonor, vai no intergeneracional, vai que, como sociedade, cambiemos a comprensión desa franxa etaria. E logo é fundamental tamén, me parece a min, e sí que se está facendo últimamente en Santiago, de parte do Concello, a recuperación dos barrios, das dinámicas de barrio, que as persoas maiores sí veñen desta cultura de décadas, de integrarse nesa comunidade, antes máis nos lugares de iglesia, ou mellor, quizáis, e agora que as estruturas cambian, hai que buscar novos lugares. As plazas do pobo todavía teñen que pasar a ser as plazas dos barrios. As recuperacións das festas, como foron as de Fontiña recientemente, dan lugar a que se encontre a xente maior, a que volva a salir e lle conten os novos como se facía iso hai tempo. Recuperemos os maiores. Hai que recuperar os maiores, Miguel. Sí, eu creo que sí. Aparte, fíxate unha cuestión curiosa, porque ahora mismo as persoas maiores moitas veces, porque afortunadamente as pensións foron medrando o nivel tal, teñen menos problemas económicos, non se trata tanto de un problema económico, sino como un problema deste tipo, de compartir esa realidad. E, desde logo, tamén para o colectivo migrante, que non hai unha moita representación de persoas maiores, pero sí que é importante ese contacto interxeracional, porque, claro, eles, se non traballan xa, a forma de integrarse na sociedade, pois tamén é moito máis complicada, non? Sempre se dixo... Esa aportación se pode facer aí. Sempre se dixo, concelleira, que as administracións lle prestaban atención aos maiores porque votan, pero hai que prestarlle atención por algo máis, non? Eu foi unha das miñas prioridades prestarlle atención ao colectivo da xente maior, non polos votos, senón porque sí que é certo que é un colectivo que está nunha situación vulnerable. Non se trata só de servizos como pode ser a axuda no fogar, senón que eu creo que hai que ir máis alá, non? Ese foi sempre o noso obxectivo, programas como de teleasistencia que os reforzamos para que haxa dispositivos para esa xente que vive soa, ou programas, como decía antes, do Xantar na Casa, pero tamén programas que lles permitan disfrutar. Non se trata só dunha cuestión de saúde. A xente maior ten que ter capacidade de participar en sociedade, ten dereito ao ocio e ten que ter espazos para iso tamén, non? Aí sabedes que temos en marcha a Casa dos Maiores, que esperamos que sexa un espazo interxeracional, porque a realidade é que hai un cambio de sociedade e iso que antes era natural, que a xente maior compartira tempo coa xente nova, pois agora non o é. E moito dos motivos da soidade non desexada pois veñen daí, veñen desa consecuencia e temos que fomentar eses espazos tamén para que a xente maior sexa maior, pero feliz e cos mesmos delitos que calquera. O certo é que me está resultando moi interesante esta charla, seguiría un anaco máis con vos, porque estades aportando ideas e un diagnóstico, unha reflexión tamén moi necesaria, pero temos que ir pechando e quería facelo cunha última reflexión por parte de cada un de vos e lanzo vos esta idea para ir pechando con esa reflexión. Na vosa opinión, Miguel, e empezo contigo, cal é o reto máis inmediato que se debe afrontar, a cidade, estamos falando de Santiago, en política social? Bueno, pois eu creo que xa o comentamos, non? Está realmente o tema da vivenda. Eu creo que se descontamos o tema da vivenda, un dos retos fundamentais é pôr en marcha un servicio público de atención ás persoas sin fogar, porque eso está privatizado en realidad, en un albergue dos franciscanos que funciona, e eu creo que poñer un servicio público que poida ser tamén innovador, un pouco innovador no tratamento tamén desas realidades das persoas sin fogar, como un tema moi específico do benestar social, eu creo que é un gran dos retos. E logo para nós, que isto María o sabe tamén de sobra, que se hai 8.000 e pico persoas migrantes residentes, máis os dos concellos, non podemos ter servicios municipais como cando había 2.000.
que o que nos pasa ahora. Entonces, necesitamos reforzar ese servicio. Me parece interesante, Miguel, con deberes, honor. Eu coincido con Miguel polo tema da vivenda, sobre todo no colectivo de persoas en fogar, ter máis recursos de aloxamento para estas persoas é fundamental. E tamén preocúpame moito o tema da saúde mental en todos os colectivos, tanto en menores, en persoas maiores, en persoas en fogar. Deberíamos ter detención, de alguma maneira, ou unha unidade de detención, sobre todo en tema de saúde mental de persoas que viven en rúa. José. Recollo esa man que me tenden. A saúde mental é importantísima. Necesitamos profesionales que asistan de forma directa á poboación. O benestar da poboación depende da accesibilidade desos profesionais de cara a transformar e a poder cambiar a propia vida, a ser autosestores do que lles toca. Necesitamos psicólogos, neste caso psicólogas, nos servicios sociais, que corresponde ao Concello, e obviamente que o Concello traslade tamén a instancias superiores o que falábamos antes de sanidade e de educación como lugares donde hai que meter os cartos, onde hai que investilos. O diagnóstico está claro, concelleira, agora hai que facelo realidade, non? Cos recursos que se teñen. Sí, por algún reto que puseron aquí, eu xa non o coloco como reto porque está encamiñado e será unha realidade que Santiago no 2026 terá un centro de atención integral ás persoas sen fogar con 14 prazas para residir durante 2 anos para a semana, 2 anos máximo, para a semana haberá novidades nese sentido porque aprobaremos diferentes iniciativas na Xunta de Goberno e aparte de ter un centro onde residir, será un centro con unha atención que eu creo que é innovadora e necesaria. Non só un teito para dormir, senón unha atención con atención á saúde mental, con atención á inclusión social, tamén laboral, para ter un futuro e ter unha capacidade de integración normalizada na sociedade, non para as persoas que agora mesmo están en rúa. Eu poñeríame outro reto. A min, como non me chegan os deberes que me poñen aquí, poñería un reto máis á Concellería de Servizos Sociais. Eu estou convencida que o social ten que chegar a moitísimos máis lugares, que non pode ou debemos traballar para que non haxa familias que lles costa chegar a fin de mes, familias traballadoras, que ambos traballan, pero que lles costa na nosa cidade chegar a fin de mes, que necesitan recursos ou que necesitan servizos para cubrir determinadas necesidades que se atopan. E o meu reto é ampliar os servizos sociais municipais. Pois Leonor Silva, coordinadora de Cruz Vermella en Santiago, José Verdullas, vogal do Colexio de Psicología de Galicia, Miguel Fernández, Foro Galego de Inmigración, Cáritas, María Rozas, tenente da alcaldesa, moitísimas gracias aos 4 por participar nesta edición de Conversa e por facer con nós esta diagnose, esta análise de como se atopan as políticas sociais no noso Concello. Gracias. Gracias a vos. Moi bo día. Gracias. Sen dúbida, apuntalar o noso estado do benestar é un dos principais desafíos que temos como sociedade, un dos principais desafíos que teñen as administracións hoxe en día. E para iso é necesaria coordinación. Falábamoslo antes coa tenente da alcaldesa, esa coordinación que moitas veces botamos de menos entre as administracións para facer fronte a este principal desafío que deberíamos ter como sociedade. É moi importante manter e preservar uns servizos públicos de calidade, ter acceso a unha educación pública, a unha sanidade pública universal e equitativa, fai que unha sociedade sexa máis igualitaria e permite crear estados máis sociais. Algo do que queremos seguir afondándonos nos próximos minutos, e está connosco Andrei Quintiá, que é investigador do grupo Armela na Universidade de Santiago. Que tal, Andrei? Moi bo día. Bo día. Grazas por estar tamén con nos esta mañá. Es coautor, xunto a Alba Nogueira e Beatriz López, do libro Boas prácticas da Administración para a atención a persoas en situación de vulnerabilidade. Suspende a administración na atención a persoas vulnerables, Andrei? Suspende, sí. Suspende clarísimamente, mala non? nota, sí. Moitas veces hai axudas que non chegan aos seus destinatarios. Sí, unha das principais eivas que detectamos e que analizamos nese estudo era precisamente a taxa de persoas que, estando cualificadas para unha situación con dereito de recibir unha axuda, non a reciben, o que na literatura, na academia chamamos non take up, non? Polo seu nome en inglés.
Efectivamente, ese foi un pouco o marco que analizamos, a cantidade de xente, por decir algunha cifra, no ingreso mínimo vital, arredor da metade das persoas que poderían ter dereito a él non a perciben, e un pouco pois, o que analizábamos, que é os motivos polos que non se chega. E crees que a situación empeorou nos últimos anos despois da pandemia? Sí, efectivamente. A pandemia foi un punto tamén importante de non sabería si de retroceso ou de cambio, pero introduciu, pois, por exemplo, unha digitalización acelerada que non tuvo en conta pois, medidas de acompañamento ou a atención a persoas que non tiñan as capacidades ou os recursos para facer frente aos procedementos que se estaban levando ou automatizando a outras áreas. Sí, claro, falamos do estado de saúde, do noso estado de benestar, estamos facendo un chequeo esta mañá, facíamolo antes na anterior mesa. Hai diferentes fendas que ameazan o noso estado de benestar. A fenda digital, que decías agora, a fenda de xénero, a fenda de discapacidade, a fenda do acceso á vivenda, do que tamén falábamos antes. Hai moitas fendas que están poñendo en perigo, non? Ese estado de benestar tal e como coñecemos. Sí, son fendas que non son novas e que, desde logo, a pandemia pois se cadra, pois acelerou ou agrandou, pero en efecto son estructurais e levan connosco, por desgraza, moitísimo tempo. Pero, efectivamente, son os puntos de ruptura do estado de benestar e os puntos que se cadra nos últimos anos máis se están desatendendo. Sabemos, pois, efectivamente, que hai unha serie importante de grupos que quedan excluídos sistemáticamente pois de acceso a recursos na nosa sociedade e que aínda quedan máis excluídos neste tipo de compensacións ou de sistemas sociais de apoio. No caso da vivenda, as administracións están chegando clarísimamente tarde. Eu sei, ademais, que ti estás analizando este asunto. A solución non é sinxela tampouco, non? Non. A verdade é que non. Sempre que se fala da vivenda nos últimos anos parece que se apunta sempre a algunha medida máxica, estuvo de moda o tema dos controis dos alquileres, para ben ou para mal, apuntándose sempre en todas as súas perspectivas. Falouse moito dun tema moi importante como son os desafiuzamentos, pero en efecto as políticas de vivenda requiren unha abordaxe moitísimo máis ampla, un cóctel moi complexo e a colaboración e a perspectiva de moitos puntos distintos. Non se vai a solucionar. Bueno, teño as miñas dúbidas sobre si con este modelo de estado de benestar ao que estamos camiñando se podería solucionar algún día, pero, desde logo, a solución non vai a pasar por unha soa medida máxica. E, na tua opinión, a onde debería encamiñarse o estado de benestar para ir nunha dirección correcta? Ben, eu creo que algunha das liñas polas que se debería camiñar aquí, a onde deberíamos prestar atención, sería tratar de lograr pois descansar un pouco este peso que parece que cae sobre todo no mercado, que parece que o mercado é o único que ten que proveer a vivenda, pois a través das administracións públicas. Falábase antes, por exemplo, da administración competente. Eu creo que é moi importante remarcar cales son os ámbitos competenciais nesta materia, neste caso no que nos respecta pois o Parlamento e a Xunta de Galicia, que son quen teñen as competencias en materia de vivenda e que deberían apostar un pouco por un peso maior do sector público a través de medidas pois de acompañamento, de desenvolvemento de vivenda pública ou de intervención de outra maneira, facilitando tamén terceiras formas de tenza, colaboración público-comunitaria, como se ten experimentado, por exemplo, non moi lonxe de aquí, en Barcelona. Eu creo que un equilibrio na oferta de vivenda contribuiría positivamente un pouco a camiñar nesa dirección. Claro, porque se non se dá unha resposta adecuada tamén corremos o risco de que as xeracións máis novas acaben descreéndose, non, deste sistema que para a xeración dos nosos pais, dos nosos avós, incluso a nosa, non? Pois, bueno, un estado de benestar que ata ahora cubría as nosas necesidades, pode darse esa circunstancia, non? Que queiran romper con este sistema establecido. Sí, eu creo que camiñamos, e se cadra non se apunta suficiente, pero camiñamos a unha sociedade moi desigual, porque as xeracións que son máis novas agora
pois enfréntanse algunhas herdarán unidades, vivendas e demais non só para vivir, moitas para vivir, terán unha solución para o futuro. Outras incluso pois como actividade económica que contribuirá a incrementar un pouco ese peso capital e outras van ir encaminhadas á situación, a dirección contraria. Entón, eu creo que sí que é importante abordalo porque afecta directamente xa a xente moza, pero que ademais de futuro, pois apostando exclusivamente por este modelo, vamos a unha situación de maior desigualdade. Decías antes que suspenden clarísimamente as administracións na resposta que están dando, non? No estado de benestar. Comentábamos tamén antes ese dato importantísimo das queixas a Velo do Pobo, 7 de cada 10 teñen que ver con servicios públicos. Isto debería levar a unha reflexión sobre que as cousas non se están facendo ben. Sí, eu creo que leva a unha reflexión importante que é que non se trata só de recoñecer dereitos, que é importante. Obviamente, e afortunadamente temos moitos dereitos recoñecidos no noso marco xurídico político, pero tamén a contar con administracións que son o músculo do estado do benestar que sexan capaces de responder ás necesidades destes dereitos, pois procedementos accesibles, unha digitalización acompañada para aquelas persoas que non teñan os recursos adecuados para navegar eses novos sistemas, ou uns procedementos en xeral máis humanos e máis pensados para as persoas. En canto a esas fendas das que falábamos antes, esta fenda da idade, tanto nenos como maiores, son os máis vulnerables. Aí é onde as administracións deberían poñer máis o foco, onde teñen máis marxe de mellora. Bueno, eu creo que teñen marxe de mellora en moitos ámbitos. Non? Desde logo, no das persoas maiores hai marxe de mellora na medida en que sabemos algúns dos problemas que existen e hai unhas recomendacións claras polas que se podería camiñar. Teñen bastante marxe de mellora de todas maneiras en outros ámbitos tamén. Nesa publicación da que falábamos antes, vos facedes unha diagnose, non? E tamén facedes unha serie de recomendacións. Cales son as máis importantes, na tua opinión, que deberían seguir as administracións? Bueno, por simplificar ou por tratar de sintetizar, eu creo que precisamente a primeira sería a simplificación administrativa, é dicir, facilitar os procesos administrativos, pois reducir cargas documentais, requisitos desproporcionados e acompañar a digitalización tamén. E, por suposto, tamén pois, humanizar o deseño da política pública, que se pense nas persoas usuarias dos servizos sociais como persoas e non como problemas aos que hai que mirar con recelo, que é un dos problemas moitas veces deste tipo de medidas, que parece que unha vez se concede unha axuda hai que estar encima desa persoa a ver se o vai a destinar ben ou se vai a dedicar a... non sei moi ben. E polo que estás detectando, as administracións aceptan esas recomendacións e as poñen en práctica? Complicado. Bueno, sí, é un tema complicado, non? Cando dicirlle unha administración onde hai moito status quo e moitas... Pero, bueno, eu creo que, sendo optimista e tirando un pouco un brindis a isto, eu creo que sí que se está escoitando e que progresivamente iremos cambiando. Deberían ocupar os coidados, deberían estar máis presentes nas políticas públicas, máis presentes do que están? Sí, eu creo que os coidados deberían ser transversais a nosa maneira de entender o deseño das políticas públicas, incluso o dereito no que a min me concerne. Creo que é algo do que dependemos todas e todos, algo que todo o mundo somos vulnerables en algún extremo e todo o mundo dependemos dos cuidados, e entender como funcionan, onde se establecen as cargas, quen realmente leva un pouco o tema o que realmente nos vai axudar tamén a deseñar maiores políticas públicas. Imos a seguir falando dos cuidados nas políticas públicas e vamos a ampliar esta mesa de análise. Pidoche tamén que te quedes con nós, Andrei. Con nós esta mañá está Miriam Rodríguez, que é a presidenta do Colexio de Traballo Social de Galicia. Que tal, Miriam? Moi bo día. día. Gracias por estar connosco. Tamén Rocío Núñez, que é vicepresidenta do Colexio de Educación Social. Moi boas. Grazas tamén por estar connosco. E Víctor González, que é o responsable da Asociación de Directores de Residencias Sociais. Que tal, Víctor? Moi bo día. Moi bo día, gracias. Imos a falar nos vindeiros minutos sobre todo da atención aos maiores, da dependencia, que é sin dúbida unha das grandes asignaturas pendentes da Administración, Miriam.
Sí, dende logo que sí. É unha asignatura foi un gran proxecto e neste momento necesita unha reevaluación integral porque non está chegando ás necesidades de hoxe e as políticas públicas en materia de dependencia están fracasando. Hai que repensar o sistema. Totalmente. Hai que repensar o sistema e non temos que velo como un sistema, temos que integrar no resto das políticas. Compartes ese diagnóstico, Rocío? Totalmente. Eu creo que aquí vamos a concordar todos os colexios profesionais, as persoas que estamos. Ti falabas estes días das manifestacións, no? Que houve de dependencia, de sanidade, e dentro desa terceira pata, no? Pues hai outras persoas, non? En situacións de dependencia como son, discapacidade, menores que onte mesmo tamén se manifestaron na portada en San Catano, non? E nos como colexio profesional estivemos reunidas con eses 7 sindicatos que están nunha movilización unitaria recollendo esas demandas e todas coincidimos na diagnose e nas solucións. Creo que íbamos a concordar. Víctor, o gran reto deste século, atención aos maiores. Creo que a lei en esencia foi moi mal dimensionada no seu momento. Cando se preveía o número de dependentes posibles a curto prazo, xa os datos eran moi inferiores á realidade que tiñamos. Está infradotada económicamente, o Estado nunca cumpriu tampouco coa súa parte de financiamento, pero, sobre todo, máis alá do que aconteceu e do momento actual que temos hoxe, que empeza a ser un pouco dramático, e que vai sendo moito hora de que nos sentemos todos os colectivos e, obviamente, a administración pública, que é quen ten que liderar isto, e pensar que chegamos os do baby boom. É dicir, vamos a multiplicar por 3 en nada, en canto a recursos económicos, en canto a infraestructuras e en canto a outro reto que é maiúsculo, que é a ausencia de persoal para coidar. Iremos falando pouco a pouco de todas estas cuestións que plantexades. Decías, Víctor, chega a xeración do baby boom. E fixadevos neste dato que comentaba ao inicio, que quero volver a remarcar, cada día morren en España 93 persoas na lista de agarda da dependencia, unha cada 15 minutos están agardando porque se resolva a súa tramitación da dependencia, por lo tanto, sin resolverse esa tramitación, sin percibir asistencia ou axuda necesaria. Estos son datos do informe do Observatorio Estatal para a Dependencia. Este dato ten que facernos reflexionar e pensar, hai que adoptar medidas canto antes, Rocío. Hai que decir, isto non podemos deixalo para mañá, hai que tomar medidas xa, non? Non, é unha situación de emerxencia, non? De feito, ven de nacer hai pouco tempo unha plataforma sobre emerxencia con colectivos, sindicatos, partidos, sobre a situación de emerxencia na que está a dependencia. E nós creo que non podemos ser inocentes nin inxenuas. Esta situación non é un feito hallado nin nace de xeito espontáneo, non? Senón que hai unha política detrás, non? Pois hai 16 anos de desmantelamento dos servizos públicos en Galicia, que ven acompañada, agora, non? Primeiro deixas morrer os servizos públicos, os infradotas, e agora ven acompañada, pensamos, de unha desprofesionalización, que é o que máis nos está preocupando tamén, non? Pois non dotas de recursos, isto da profesionalización, que, como che decía, concordamos aí cos sindicatos, está baseado en, temos unha época, pois, parecía de bonanza, de profesionalización dos cuidados, de todo social, e agora estamos vendo como esta desprofesionalización que se traduce, pues menos investimento, máis privatización do servizo, non? Falábamos do SAF. Os SAF son servizos sociais especializados, teria que ser a Xunta que se faga cargo. E son servizos que os concellos non son capaces de atender, entón están privatizados, feminizados, precarizados, e despois seguro que falarán as compañeiras, non, destas políticas dos bonos. O sea, que significa os bonos? Os bonos é o mesmo, vamos a desprofesionalizar. Como xa nos está dando tantos problemas, porque, collen baixas, parece que non queren traballar, hai agresións, pois vamos a darlle un bono, vamos a decir á persoa que vamos a dar 5.000 euros, e o que está detrás pois vamos a facer que as mulleres novamente se queden na casa cuidando as persoas dependentes, precarizando máis o servizo, e a outra parte desa precarización é que a xente, evidentemente, que as mulleres non queren traballar neses servizos. Estou seguro que tanto vos, Rocío, como vos, Miriam, chamades a porta da administración, lle explicades o que está acontecendo, lle trasladades a vosa preocupación e a resposta calé. Bueno, pois a resposta soe estar contabilizado en números, que hai menos persoas na lista da garda, poucas, 43, o sea, tampouco son moitísimas.
que hai máis investimento, que falta investimento estatal, un montón, números. Eso non se debe de medir así. Non podemos estar con mesmos recursos dende o 2006. Hai que investigar, hai que saber o que fai falta, hai que medir por territorios, non hai as mesmas necesidades nas zonas rurais que nas zonas urbanas. Hai despois outras medidas transversais que son a soidade non desexada, que non teñen que estar como aparte, como ser un modelo aparte a todo este sistema de dependencia, tense que integrar. Hai unha financiación neses programas bastante grande a nivel estatal e da Unión Europea. Van parar a entidades, non se reforzan os servicios públicos, continúase privatizando e, sobre todo, o que estamos vendo que se volve a dar á familia a responsabilidade de coidar a familias que xa por sí, pois moitas están precarizadas, sobre todo as mulleres. Non se inverte en servicios públicos, hai o bono coidado, non sei se recordades, que como se pode dicir bono coidado? O sea, é unha política máis feroz, máis do neoliberalismo. Para min, ten moito que ver no sistema económico que nos estamos a mover. Os fondos xa separaron o sistema de coidados e, como fixo antes que a vivenda, agora está a expoliar, e por eso se fan esos macrocentros, por eso se privatiza o SAF, etc. Non podemos aislar todas estas políticas sociales do sistema económico. Hai que cambiar o modelo. Víctor, estáse falando aquí, hai demasiada privatización, falta público, demasiada privatización, e ponse as familias na tesitura de escoller pelexar ou intentar pelexar por atopar unha plaza, algo tamén complicado e caro, ou asumir os cuidados dun familiar dependente. É moi complexo. Primeiro, é moi complexo decidir que necesita cada cidadán. Que decir, aí sí que se necesita apoio técnico para que axude as familias a decidir o que é mellor. Porque tendemos a pensar que sempre o mellor é o cuidado na casa, o cuidado no teu entorno, pero hai moitos perfis que non son aptos para ese tipo de cuidado. E despois, por exemplo, tamén, aínda que, como di Miriam, seguramente non é o primeiro que teñamos que medir, si é sumamente importante. Quer dizer, as cousas costan. E, por exemplo, coidar na casa a unha persoa con unha intensidade de 94 horas vaise por encima dos 2.000 euros hoxe encima. Por 500 euros máis, das un coidado residencial de 720 horas integral con profesionais e demais. Entón, creo que hai que empezar por medir e saber que necesita cada quen e darlle a cada territorio, a cada persoa, o máis parecido que necesite, podendo ser na súa proximidade. Que pasa? Estamos falando, non sei se é tanto ahora mesmo de pensar somente no tipo de xestión. É un tema a valorar, se é mellor, se é peor ou como a medimos. Pero que hai moito que investir. Quer dizer, a xente vive máis. Eu vexo, a xente que entra nas residencias non é o perfil que entraba hai 10 ou 15 anos. Entra xente, no meu caso concreto, nas últimas 2 semanas ingresei 2 personas de 102 anos. Iso non era común. A xente vive moito, está polimedicada, ten moitas problemáticas e hai moita problemática social que está asociada. Antes comentaban temas tamén da soidade. Encontramos moitos casos xa de xente por encima de 80 anos, María tamén o coñece polo propio hospital, que leva vivindo só moito tempo, sin familia, sin rede, sin saber o que está pasando nesas casas. Quer dizer, o problema é de tanto calado, de tanto fondo, que non sei se debemos quedarnos solamente, pois eso, non é só un modelo de xestión, é un tema de repensar todo o sistema de coidados. Pero hai un exceso de privatización, Rocío. O menos aseguramos que sí, en todos os servizos sociais, na dependencia, en menores, en discapacidade, en todos. É un modelo de xestión ao que se refería a Miriam. Detrás pois, hai unha ideoloxía política neoliberal e intereses económicos que son moi fortes. Ele está falando dos custos económicos. Bueno, é verdade que hai necesidades diferentes, eu creo que despois seguro que falaremos de promover o comunitario, pero hai uns intereses económicos nas prazas de maiores, pero incluso nos centros de menores, o sea, hai un interés económico detrás, hai quen fai negocio. Estáse facendo negocio con un asunto que debería ser unha política social. Exacto. Nese sentido, Andrei, estáse poñendo os cidadáns na tesitura de tomar decisións sin un acompañamento necesario por parte da administración? Sí, claro. Bueno, en primeiro lugar,
polo propio modelo no que se deseñan as políticas asistenciais, pero logo, en todo caso, porque efectivamente as propias políticas dos bonos e demais estánse presentando con unha separación e despersonalización da administración que van a dificultar realmente o acceso a todos os niveles, de todos os estratos de todas as persoas que podan precisar desas axudas que lles dificulta enormemente ese acceso. Estamos tratando esta administración como un ente como que sobrevoa a sociedade e que non ten contacto con quen realmente o necesita. A Administración galega está vendendo como un gran logro a construción de residencias donadas por Amancio Ortega, residencias que en moitos casos despois a xestión podería asumirse como pública, pero pasa a externalizarse con diferentes concertos. Ese é un camiño adecuado, Miriam? Non. Son a vosa colaboración público-privada, que últimamente nos creemos que non existe tal colaboración público-privada. As privadas fan negocio, as privadas tamén son necesarias, as persoas poden pagar o servicio que consideren, pero en principio o sistema público ten que mellorar a vida das persoas. Todos necesitamos coidados nun momento da vida, dende logo tamén é como mentalizar a cidadanía de que tamén é un dereito, que é ser coidado, porque todo no ámbito sanitario tenémolo máis claro, pero dá a sensación que as persoas solicitan dependencia para ver que lle poden dar, sabes? Como que non está integrado como un dereito das persoas que o propio Estado pois ten que sufragar. Dende logo hai que revertir a mentalidade, temos que velo como persoas suxeito deste dereito. Antes de seguir avanzando, si quería parar un anaquiño na cuestión de residencias, no tipo de modelo de residencias, non? Ti falabas antes, Miriam, que se está indo a un modelo de macro residencias, iso ao final dificulta a atención que se lle vai a dar a esos usuarios desas grandes residencias. Non se está apostando por modelos que pode haber noutros países europeos, penso nos países nórdicos que buscan modelos máis comunitarios, máis pequeninos. Sí, integrados na comunidade, pode ser urbán, pode ser rural, porque as persoas, ainda falaba con a traballadora social xubilada, que lle gustaría estar nunha zona urbana, nunha zona concurrida, e seguir acudindo á súa médica de primaria. Despois nas zonas rurais, pois tamén hai múltiples posibilidades, unhas residencias pequeniñas, casas onde se vaya de centro de día, que a noite podas volver á túa casa, e que depende de cada territorio, non igual vivir en Santiago que vivir na Coruña. Entonces eso todo hai que analizarlo antes de diseñar. Claro, e ese falta, non? Esa parte previa de análise, de diagnose. Non hai ningún análise, non hai diagnose, non se pide a colaboración dos profesionais para facer todas estas estrategias. Ten que haber unha estrategia, non existe unha estrategia de servicios sociais. Sentides vos que a administración vos dá un pouco a espalda, que non conta con vos a hora de planificar a resposta á atención aos maiores? Sentimos que nos dá a espalda e sentimos que nos servicios centrais non están os profesionais adecuados para planificar políticas sociais. Si, nos concordamos, non? Intentan como darnos palmaditas e a veces así algunha limosna. Te voy a dar algo porque a ver se así estás entretida un pouquiño. Nos, por exemplo, levamos nos últimos 2 anos, fixemos un proxecto piloto, como ten que ser co Sergas, o proxecto Loumiños, para a prevención da soidade non desexada, en 20 concellos galegos, onde había unha taxa moi alta de suicidios nas persoas maiores. Entón, dixemos, vale, pero isto é un piloto para que despois o Sergas o implemente. O sea, non vamos a privatizar un servizo nin sustituir. Foi un éxito, os datos están aí, os concellos queren seguir, os centros de saúde, que era onde se detectaba, colaboraron, as educadoras sociais, iban aí aos domicilios, sacaron as persoas fora, fixose grupo, teceron rede, as persoas maiores se autodeterminan como un grupo promotor e de apoio mutuo. Que vai pasar con iso agora? Pois creemos que nada. Nos estamos satisfeitas do traballo, pero creo que o que foi como, veña, estás entretida aí un par de anos, e damosche contratades unhas educadoras e xa está. Porque as profesionais levamos facendo congresos, falando disto, do modelo, que levamos toda a vida. O sea, levamos 20 anos, reuníndonos, falando, facendo congresos, e non vemos ningún tipo de avance. Falta compromiso. Total.
bueno, que hai outro tipo de intereses, que non son os das usuarias, non, os das persoas, nin os das profesionais. Víctor, deberíamos mirar máis a outros modelos europeos que poderían calificarse como de éxito fronte ao modelo que se está implementando en Galicia desas macroresidencias? Bueno, a primeira parte en que estou un pouco en desacordo é que esteamos indo agora, no día de hoxe, sí, a un mundo de macroresidencias. Precisamente a administración hai 30 anos e cando iba ese modelo, temos residencias públicas de 300 prazas en Galicia. Iso xa non existe. A normativa xa o proíbe. Nin de 300, nin de 20, claro. Non hai residencias públicas. Bueno, hai, creo que son, non sei, 22, 23 de xestión propia, as que estén concertadas con xestión externa, as famosas FAO, de Amancio Ortega, e os modelos que están ahora en marcha de subvención que se van no camiño que estamos comentando, no modelo de financiamento de pequenos fogares residenciais en concellos do rural. O tema é que tampouco podemos estar mirando a Europa. Quer dizer, nós non nos podemos comparar con Suecia, igual que Etiopía non se compara con nós. É dicir, estamos en realidades totalmente diferentes. Primeiro, socialmente, segundo, económicamente, nós non temos pozos de petróleo na Ría da Arousa, temos mexidóns. A rentabilidade e o que nos pode dar a comunidade e o Estado non é o mesmo. Entón, o modelo non pode ser o mesmo, ten que ser o que podamos soportar entre todos. E non hai un modelo que sea perfecto. Vale? Imaginemos, por exemplo, aquí Ourense, que en teoría é a provincia galega máis despoboada, é a que maior índice de praza de residencia maiores ten. É dicir, o lugar onde dentro de 20 anos non vai haber ninguna persoa maior ten máis prazas que todos os demais. Sin embargo, non ten prazas de escolas infantil para que nazan nenos en Ourense. É dicir, hai que pensar a 20 anos. O feito de que hoxe, por exemplo, por ir aquí ao lado, o Concello de Tordoia teña un índice de envellecemento do 40%, non quere decir ao mellor que teñamos que ter unha residencia en Tordoia se dentro de 20 anos non vai haber ninguna persoa maior. É dicir, é un tema de modelo, de estructura territorial, de pensar moito, que o que di Miriam, que, o sea, falta moito para investigar. E non é nada doado, porque ademais cada un temos o noso modelo. Incluso cada persoa ten o seu modelo. Eu traballo nas residencias, eu sei como me gustan as residencias. Non quere dicir que compartamos o mesmo sistema de atención. Hubo un momento, sobre todo na pandemia, que parece que as residencias tienen que ser hospitais. E nos entendíamos xa desde a asociación, non, as residencias tienen que ser fogares, tienen que ser casas. Decías, Víctor, que non podemos mirarnos no espello de outros países europeos, que nos temos unha realidade específica. Claro, a realidade galega é que en Galicia temos as segundas pensións máis baixas do Estado. Claro, se partimos desa base, os prezos das residencias en moitas ocasións son inasumibles para moita desas persoas. E que resposta lle a administración neses casos? Ao final o que che queda é quedar na casa, que te coida algún familiar, ou logo falaremos do Servizo de Axuda no Fogar e as limitacións que ten. Ao final estamos tamén non dando resposta a unha porcentaxe moi importante de poboación. Claro. É complexo. Quer dizer, a economía ao final de todo en política. Quer dizer, nos podemos xogar a quitar daqui, poñer ali, e presionar a administración para, oye, pues gaste vostede menos en carreteras e fágame máis residencias de maiores. Pero os cartos non saen dunha máquina. Bueno, saen dunha máquina, pero xa sabemos como saen. Saen vendendo débedas, saen con sistemas de financiamento. Entón, e despois hai que pensar como Estado e con mecanismos de reequilibrio territorial. Non é o mismo levar servizos ao interior de Lugo que prestar servizos en Xetafe, eso está clarísimo. Claro, seguindo con ese argumento, Andrei, decimos que hai un porcentaxe altísimo de población en Galicia que ten unha pensión moi baixa despois de traballar toda a súa vida, porque non é que teñen unha pensión porque non traballaron, eles estiveron cotizando, teñen esa pensión baixa. Podemos concluir que o Estado os está deixando tirados no final da súa vida? Sí, eu creo que, ademais, por exemplo, cando se fala de problemáticas específicas como a cuestión residencial, a vivenda, etc., e falamos de persoas maiores, moitas veces tendemos a deixalas de lado a falar das persoas maiores e as residencias exclusivamente como se fose un área temática e non como unha problemática xeral da vivenda, porque pensamos moitas veces nas persoas maiores como persoas que xa teñen a súa vida feita, e é un grupo demográfico tan plural e complexo como outros no que se encontra tamén moita desigualdade e hai moitas persoas que efectivamente quedaron tiradas no camiño e que están sendo desatendidas polas políticas públicas. Miriam, residencias en moitos casos inalcanzables, ou non hai plazas ou as que hai económicamente non son asumibles. Alternativa, Servizo de Axuda no Fogar, un servizo, decía antes Rocío, que está moi precarizado, que recae en moitas ocasións nas mulleres.
hai que darlle tamén unha volta ao servizo de axuda no fogar, tal e como temos actualmente. Podo antes engadir algo? Eu non podo estar de acordo co que comenta Víctor de que sea cuestión de cartos. Creo que é cuestión de xestión. Hai moitísimas plazas de residencia privada que están sendo asumidas por as nosas persoas maiores. Están deixando o seu patrimonio en residencias privadas. Hai quen xa está vendendo o seu... Bueno, sí, vendendo o seu Hai patrimonio. fillos que están pagando plazas de residencia privada. Sí. Entonces, creo que é un modelo de xestión. O sea, non é cuestión de cartos. Nunca hubo tanta inversión en cartos en servicios sociais como ahora. Eu creo que a xestión ten que ser outra. E respecto ao SAF, o SAF é o único servicio de proximidade que queda de alguna forma, que está soportando todo o peso dos cuidados nas contornas. É un servicio feminizado, polo tanto tamén precarizado, e despois nas zonas rurais altamente despoboado hai moitas persoas que necesitan ese servicio e non hai persoal para contratar. Entonces, isto tamén ten que ver moito con que a repoblación do rural. Hai que volver a canalizar persoas que volvan a vivir no rural, un rural que moitas ao mellor estarían dispostas a vivir se houvese servicios. Toda esa migración que está chegando, que está asumindo todos estes traballos de cuidado, pois habería tamén que facer plans, estrategias para que repoblara de alguna forma as zonas rurais, pero claro, con servicios e con unhas condicións laborais que fosen adecuadas. Claro, o SAF cubre unha parte, a outra parte recae nas familias, non? Que son as que acaban facendo ese cargo deses cuidados. E tamén hai outra pregunta aí que hai que facerse: quen coida a quen coida? E outro día falaba cunha persoa que estaba atendendo non era unha persona maior, bueno, era a súa parella dependente con esclerose múltiple, e queixábase de como funcionaba o servizo de axuda no fogar e decía, non tanto pola atención que lle dan, que é moi boa, pero é que a mí non me chega e eu necesito un respiro, necesito respirar, necesito poder ir a facer a compra e non saber que teño que ir correndo en 5 minutos porque non me chega ese servicio final. Claro, está recaendo nos familiares unha responsabilidade que a administración non está cubrindo, Rocío. Totalmente. E coidan as mulleres, principalmente, tamén hai fillos que coidan, e despois este sistema neoliberal e capitalista é moi perverso e xoga coas persoas, xoga coas familias, xoga moito coas mulleres e co sentimento de culpa, porque se ti tes unha persoa maior, como non vas querer coidar o teu pai ou tua nai, non? Como vas pensar en mandalo a unha residencia, cando, bueno, hai niveles de intensidade que vai ter que ir a unha residencia, a miña nai está nunha residencia. Entón xogan con iso. Quen coida a quen coida? Ninguén. Hai algunha iniciativa, non? No Concello de Santiago sí que hai iniciativas que fan estas xuntanzas coas mulleres do rural, pero topabaste con iso, non? É que teño que cuidar da miña sogra, teño que cuidar da miña nai, entón esa persoa, en da que lle leves unha actividade rural, non pode sair da casa, porque ten unha persoa dependente a cargo, non? Aí está esa gran trampa, bueno, pois dos bonos cuidados, que ao final o que faz é seguir aillando. E se é muller, e se ten máis de 55 anos e vive no rural, pois o aillamento vai ser aínda maior. Quen coida? Quen nos vai coidarnos? Bueno, co que decías antes, a xeración do baby boom, tal e como estamos agora, que o sistema ten grietas por varios ámbitos, non quero nin pensar como será dentro de 5 ou 10 anos se ninguén se para a pensar como abordar esa situación, non? E parece que non está sendo unha prioridade. Non, o problema máis grande, ademais, é que, obviamente, non hai quen coida os coidadores, pero o problema é que non hai quen coida as persoas dependentes. Pero non só en zonas rurais illadas, en zonas perimetrais das cidades tampouco. Cantidad de concellos, eu colaboro con bastantes concellos en xestión de SAF, e máis alá do tipo de xestión non hai persoal, nin cando contrata o Concello directamente, nin cando está externalizado nunha empresa. Non hai persoal moitas veces para cubrir as vacacións, nin siquiera, non. Entón, está máis aí. O do coidador agora mesmo, quer dicir, é un marrón, porque os coidadores, ou coidadoras, fundamentalmente coidadoras, son coidadoras de 60, 70 anos para arriba, que xa teñen que estar empezando a ser coidadas.
Vale? E ese é o perfil que non hai quen atenda, pero que están atendendo porque non hai quen atenda ás persoas máis maiores. Senón, eu se toro unha persoa na casa que atenda a miña avoa ou a miña nai, non require que eu lle dedique tanto tempo. Pero estamos facendo porque moitas veces non hai posibilidade. Non é tanto moitas veces, sobre todo no SAF, un problema económico, en tanto en canto que entre o Concello, a Deputación, a Xunta, o Estado, salvo xente que ten pensións moi altas, os copagos son ser pequeniños. É máis falla de persoal que un tema económico. É un tema económico de moita presión para o propio Concello, que teñen que asumir, entre comiñas, unha competencia impropia e que lle sale nas aulas municipais nunha inmensidade. Miriam, unha falta de personal, pero non porque non exista, porque hai xente que está formada, non? Se está formando. É un problema de que a administración non contrata ou tamén habería que formar a máis persoal? Eu creo que hai moitos factores, que está mal pagado, que sí que efectivamente sí que é certo que pode ser que as persoas preparadas non den abasto, pero e as condicións moitas veces na axuda do fogar non é boa. Os horarios, os pagos por desplazamento, bueno, hai moitos factores, pero sobre todo eu creo que hai moitísima precariedade laboral. E respecto ao que decías de quen cuida, os que cuidan, eu quería tamén decir que na noso Código Civil estamos obrigados, ascendentes e descendentes, a coidar. É unha mentalidade, entonces creemos que é algo inherente á familia. Por a familia entendemos como coidadora a muller. Entonces, tampouco hai esa mentalidade que creamos que temos que cuidar a quen coida, creemos que é algo natural. É unha cuestión tamén de mentalidade do sur de Europa, que as familias e as mulleres teñen que, por obrigación, ter esa... Pero falábamos antes na mesa anterior dos problemas de saúde mental. Claro, se ao final canalizamos toda esa responsabilidade na familia e, en concreto, nas mulleres, iso vai a derivar... O sistema está xerando problemas, non, na súa población. Está xerando cargas nas mulleres, dende logo, sí, claro. Sí que é certo que a muller ten moitísimo aguante, a muller galega ten moitísimo máis aguante, pero efectivamente que hai moitísimas mulleres sobrecargadas. Despois hai outra cosa que non sacamos e que é moi importante, non existe unha rede sociosanitaria. As familias non teñen ese soporte. En Galicia non se desenvolveu a estrategia sociosanitaria. Por eso, nas centros residenciais hai perfis que ao mellor non son adecuados, porque non temos esos espacios sociosanitarios que de forma temporal podan tratar ou coidar ou tamén atender médicamente as persoas antes de pasar a un centro definitivo. Rocío. Si, ahora que falabas de saúde mental, decía compañeiro, non, que Tordoia ten unha taxa de envellecemento do 40%, Tordoia tamén está dentro dos 20 concellos onde o Sergas nos dixo que había unhas taxas de suicidio moi altas na poboación envellecida. E traballamos nese concello, entón, evidentemente, claro que está relacionado, e o que di Miriam, ¿no? Pues esa rede sociosanitaria, ¿no? Igual, as profesionais, cantos anos levamos, por favor, reclamando a coordinación, ¿no? Entre o sanitario, o social e o educativo. Pedímolo, e sabemos lo que funciona, que cando se fan proxectos pilotos funcionan, e os datos están aí, pero non se fai. O sea, non hai unha política detrás, non hai vontade política detrás que queira desenvolver esa estrategia. As políticas son prioridades e cada quen decide as súas, non? É o problema quizá do estado do benestar mediterráneo que temos, que é moi poliédrico. Participamos todos, con moitas competencias, cada un deles en determinados puntos, e non hai estrategias comuns. É dicir, imagínate o que poida estar facendo o Concello de Tordoia, que a mellor ten un programa superchulo e está funcionando, se o queres replicar en Trazo, que é o Concello de Audado, que seguramente comparte unhas problemáticas moi semellantes, pois dependerá da vontade de quen este en Trazo en ese momento para que se desenvolva ou non. Entón, por iso eu, quero dicir, vou moito un pouco ao primeiro que dixen, non? Que as estrategias teñen que ser globais, e temos un barco moi grande que poñer a navegar, que é complexo, pero que hai cosas que teñen que superar a política de partidos e ideoloxía. E os coidados e o benestar
teñen que ir todos ao mesmo sitio. Non podemos estar xogando a cambios de goberno nin estrategias cortoplacistas de 4 anos porque son marcos electorais. O marco electoral da dependencia temos que mirarlo a 20 anos. E pensado xa. Deberían ser as políticas sociais unha política de Estado, Andrei, non son? Bueno, non sei de Estado como prioridade da política pública, desde logo, como prioridade no gasto público tamén. A nivel competencial, eu entendo que existe, temos un sistema complexo no que temos diferentes entidades con diferentes competencias que non debería ser un problema na medida en que exista colaboración, do mesmo xeito que noutras instancias tamén existe, non? Pero non é incompatible, por suposto, con unha comprensión máis complexa do sistema de prestación dos Abúsase, algo se comentou xa antes, abúsase demasiado dos concellos na atención aos cidadáns neste punto, Rocío? Totalmente, eu traballo nun concello do lado e abúsase e dan ata onde dan. Eu non dubido da boa vontade, pero despois hai un desequilibrio territorial brutal. Claro, no concello do lado hai 2 traballadoras sociais e unha educadora para 8.000 habitantes. Claro, pero aquí en Santiago son 100.000 e hai 5 educadoras sociais e, bueno, unhas cantas máis traballadoras sociais. O sea, non é equitativo, non teñen capacidade para a contratación de persoal. O sea, hai unha limitación, hai unha tasa de reposición e un límite de masa salarial. Entón, e despois non só iso, senón que os concellos somos o servizo de proximidade, non? E a porta de entrada dos servizos sociais onde estamos todas dando a cara, como non vas a atender a túa veciña? O sea, tes que atendela. O que pasa é que os recursos son moi limitados e moi precarios por esa falta de compromiso da administración da Xunta. Chegas onde podes chegar, Miriam. Hai ese abuso dos concellos. Acaba recaendo nos concellos galegos demasiada responsabilidade por deixación de outras administracións. Sí, non se... A estrategia de servicios sociales non se realizou en Galicia desde o ano 2008. Tería que haber unha estrategia autonómica e os concellos está claro que non só que están recargados, que son os máis próximos á cidadanía, pero os servicios sociais dos concellos estánse a utilizar para xestionar todas estas axudas económicas, estes montos de diñeiro que veñen en forma de bonos. Entón, estánse ocupando a persoas, a traballadoras sociais, educadoras que tiñan que estar facendo intervención social a carón das persoas no medio, estando diseñando lugares de participación, integración, están facendo están burocratizadas. Están xestionando todas esas axudas económicas e todo en forma de bonos que se están a dar por diferentes causas. E creo que a Xunta non ten ni cuantificado cantos bonos hai. Xa me dixeron cando fomos falar co director de Inclusión, dice que eu creo que xa hai tantas axudas que non sodes capaz de saber cantas hai. Claro, decías antes, hai máis recursos que nunca, pero podemos concluir que peor utilizados que nunca. Peor utilizados que nunca. Sí? Sí. Ti tamén coincides, Víctor? É probable. É difícil a veces afinar. E sobre todo porque tamén as compañeiras dos concellos en servizos sociais, isto é ser a porta de entrada e abrir a porta, tes o problema que te comes toda a problemática da ciudadanía, pero ademais, sobre todo en concellos pequenos, calquer cousa que ninguén sabe moi ben a que área mandada, acaba en servizos sociais. Temos concellos saturados e veciños cabreados. Sí, claro. Sí. Non? Sí. Hai moita multiproblemática, difícil de atender. E quero dicir, as traballadoras sociais que controlan moito, saben de moitas áreas, non teñen poder infinito. E as problemáticas son diversas, son... Moitas veces son sistémicas, non son só da persoa que entra pola porta. Compartes, Víctor, o que decía antes Miriam, que a administración non está botando man de quen sabe, de quen traballa directamente no ámbito da asistencia social para planificar a súa resposta, está deixando de lado os profesionais e os expertos na materia? Bueno, supoño que pode ser, porque se Miriam o di, era sabio de primeira man. Eu o que podo falar concretamente no ámbito que eu estou, no tema residencial, sí que teño que decir que nos participamos en toda a estrategia residencial e nos piden pois opinión. Outra cousa é que fagan sempre o que nos pedimos. Que iso non é o mesmo. Unha cousa é participar e outra cousa é que acepten as túas propostas. Pero no ámbito residencial, por exemplo, sí que temos colaboración. Sí. Entendo, Miriam, que no Colexio de Traballo Social tedes máis traballo que nunca. Sí,
traballo en que te... En todos os sentidos. Vivimos unha época de desorden. Despois, o que máis creemos que é máis urxente é cambio de modelo dos servicios sociais. Os servicios sociais non ten que soportar os problemas de vivenda, os problemas de medios de subsistencia, non ten que soportar todo eso que se lle recargou durante... Non funciona, non vai funcionar, crear unhas expectativas na poboación que non son reais. Os servicios sociais non poden asumir os problemas de vivenda, os problemas en educación, os problemas en temas de adiccións, o sea, non poden asumir eso. Decir que o van a asumir facer unhas expectativas na poboación que despois os profesionais, as profesionais pagamos, cada vez hai máis violencia nos espazos, dentro dos espazos de servicios sociais aos profesionais, por todas estas expectativas, por todos é sabido que hai un montón de pagas, non, para todo o mundo, eso ven a xente aos servicios sociais a que fagamos a xestión, e claro, eso non é real, é que eso non é verdade. Decíamos que están os concellos desbordados, os veciños cabreados e os profesionais estresados. Os profesionais, bueno, hai un índice de baixas enorme, as profesionais xa perderon a ilusión, o noso traballo é moi bonito. Os servicios sociais era un campo que con moitas posibilidades para traballar e para facer a intervención social, e agora hai unha fuga de cerebros total dos servicios sociais. As traballadoras sociais xa non queren traballar aí por as condicións que teñen, por a presión que teñen, as presións políticas, e despois por as expectativas que se dan á poboación que non son verdade. Rocío. Sí, concordo. É moi difícil gestionar todo ese malestar que entra pola porta, non? Somos a porta de entrada e aí entra todo. Entón, aínda que, bueno, hai persoas que poden chegar a entender que ti fas todo o que podes, eso non vai contrarrestar que ti non podas resolver ese malestar creado e que os políticos lle están vendendo que sí, ti vai aos servizos sociais, hai un bono. Servizos sociais, la trabajadora social, ali, ademais, todas somos asistentas, da igual que sea educadora, que traballadora, todas somos asistentas, e se entra alguén pola porta, ti non lle podes explicar, no, isto vas a que te lo hace tal ou cual, tes que atendelo. Entón, é certo eu creo que somos resistencia, no? Que o noso traballo é unha loita. Entón, cando se acaba a loita, pois non se acaba nunca. Entón, tens que loitar polos dereitos da cidadanía, polos teus dereitos laborais, e por estar organizadas e intentar ter algo de incidencia política para que esta situación mellore. Claro. E non perder a ilusión, porque, preocupaba un pouco, non, esa conclusión que facía Miriam de que hai moita xente que está abandonando este sector porque a precariedade, a cantidade de traballo que se soporta, pero eu quedome con esa idea que lanzabas antes tamén, non, esa iniciativa que estaba desfacendo en 20 concellos, comentabas que ao final, parece que a administración autonómica a vai a desbotar, pero hai que seguir persistindo, non? Hai algún concello que xa nos dixo, nos queremos seguir, se o Sergas non continúa, nos vamos a seguir, vamos a intentar contratar ese persoal, intentar sementar. Sí, que algo quedará. Vamos a ir rematando e vou vos pedir unha última reflexión a cada un de vos en torno a esta idea, non? Si deben os cuidados, e entendo que sí, polo que fomos falando xa, situarse nun espacio máis relevante dentro das políticas públicas, e me quedo coa sensación de que non estamos sabendo coidar o noso estado de benestar, Víctor. Eu creo que non o estamos sabendo coidar e, sobre todo, non estamos dimensionando a importancia que ten, que casi é máis importante. E, ainda que a Miriam non lle gustan os datos económicos, pensemos unha cousa que para min é moi relevante. A día de hoxe, na maior parte dos concellos, especialmente dos pequenos, o contrato municipal máis importante é o SAFO, por encima das contratacións do lixo e desas cousas que históricamente decían aí está el dinero. Non. Entón, eso dá unha dimensión real. Por eso os concellos saben tamén, porque hai 20 anos gastaban un 5% do orzamento e hoxe hai xente que está gastando un 50 ou un 60% do seu orzamento nestes programas. Por tanto, é hora de poñer esos cuidados no foco da diana e mirar eso, desde todas as administracións e apuntar todos, porque o que vemos hoxe é un problema, pero que se nos ven encima é de dimensións descomunais. Andrei. Sí, falábase ao principio desta xornada de poñer o foco en según que problemáticas, eu concordo en que se cadra debemos mirar
menos para determinadas anécdotas e máis para os problemas estructurais como esta cuestión. Que ao final, moitas dos problemas que falábamos resolvense ou poderían enfrontarse con un redeseño do sistema prestacional ou do sistema de benestar. Rocío. Sí, bueno, eu creo que os cuidados temos que facer ese cambio tamén nos a cidadanía de mentalidade. Son un dereito. O sea, non podemos alcanzar a igualdade se non se garante o dereito aos cuidados, entón non estaremos nun estado de pleno dereito, un estado realmente democrático, se non se garante o dereito aos cuidados. Reflexión de peche, Miriam. Bueno, eu creo que o estado de benestar non existe en España hoxe en día. Dende os 90 nunca chegamos, nunca alcanzamos. Hai unha deriva totalmente liberal que temos que reflexionar a cidadanía, ver que nos convén, ven onde nos situamos, ven o que lle podemos exixir ás forzas políticas ou ás persoas que teñan o poder de revertir isto. Fai falta diseñar un sistema de benestar novo, adaptado ás novas realidades en todos os sentidos. Pois Miriam Rodríguez, presidenta do Colexio de Traballo Social de Galicia, e Rocío Núñez, vicepresidenta do Colexio de Educación Social, Víctor González, responsable da Asociación de Directores de Residencias Sociais, e Andrei Quintiá, investigador do Grupo Armela da Universidade de Santiago. Moitísimas gracias tamén aos 4 por participar esta mañá nesta xornada organizada pola Cadena SER. Moitas gracias. Gracias. Conversa que organiza a Cadena SER e no que estivemos durante boa parte da mañá analizando sobre a situación do noso estado de benestar. Comezábamos falando das políticas sociais na nosa cidade, aquí en Santiago de Compostela. Falábamos agora do papel central que deben ocupar os cuidados nas políticas públicas e a primeira administración a que chamamos os cidadáns son os concellos. En moitas ocasións, o falábamos agora, unha administración sobrecargada porque asume moitas competencias que en ocasións non lle corresponden e en moitas ocasións tamén sin os recursos necesarios para poder afrontar todas esas competencias. É unha queixa recurrente, pero que últimamente vai a máis e da que queremos falar con Alberto Varela, que é o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias. Alberto, que tal? Moi bo día. Moi bo día. Que tal? Moitísimas gracias por estar connosco. Para pechar esta xornada, presidente, na que levamos boa parte da mañá analizando o estado de saúde, do estado de benestar na nosa comunidade autónoma e, claro, os concellos xogades un papel relevante, moi relevante, porque cada vez asumides unha maior carga e cada vez con menos recursos. Sí, por suposto. Bueno, a primeira reflexión é que o estado de benestar na última reflexión que facía, que parece que estamos tirando a toalla o estado de benestar, o que temos que facelo defendelo e incorporar as novas avances que, aínda con melloras, dende logo son avances como foi a lei de dependencia, que pois é xa un dos pilares dese estado de benestar que eu digo que temos que defender, pero que é certo pois que está infradotado de recursos. A realidade é que a lei de dependencia establece que nos toca, como non, por ser a administración máis cercana sempre aos concellos, pero a realidade é que non se está cumplindo a lei de dependencia e que isto ten que estar financiado por Xunta de Estado na súa integridade, e a realidade tamén o decían nesa reflexión os compañeiros que estaban na mesa anterior. A realidade é que está chegando a unha situación na que hai moitos concellos que están poñendo en risco as súas finanzas, as súas arcas municipais, polo custo que está facendo o servizo de Xoana Fogar. Hai un risco real de quebra de algún concello agora mesmo en Galicia, por esa situación financiera tan extrema? Suposto. Xa hai algún concello que comunicou a propia Xunta de Galicia, Consellería, que deixaba de prestar o servicio, que tiña intención de deixar de prestar o servicio porque era imposible, porque ademais, se nos poñemos o servicio de intervención, van a decir que non ten que estar financiado polas administracións locais, e a realidade en Galicia é que somos as administracións locais os que estamos poñendo máis cartos en riba da mesa para sufragar este servicio. Sabemos da importancia, somos os que temos en contacto cos nosos maiores, pero a realidade é que non pode ser que un concello de menos de 5.000 habitantes este dedicando un 30% do seu orzamento ao servicio de Xoana Fogar, porque eso non é sostible. A FEGAN o temos claro, o levamos alertando de moitísimo tempo, e dende logo estamos chegando a unha situación que vamos a decir ata aquí. E máis, podo dicirche que unha das cuestións que están en riba da mesa é que se esta negociación non chega ao porto
e tendo en conta que os concellos estamos sendo xenerosos porque a lei de dependencia establece o 100% e nos estamos dispostos a chegar a un acordo e que ese 100% sexa paulatino, pero senón, pois estamos plantexando acudir á vía judicial contra as administracións que teñen que, con que nos digan, non sei se terá que ser contra a Xunta de Galicia porque é que nos ten que transferir os fondos da dependencia ou tenguerá que ser, eso dirá a asesoría xurídica, pero é algo que está xa en riba da mesa, non está a decisión tomada porque eso ten que tomar unha executiva FEGAM, pero foi unha das propostas que fixe na última executiva. É dicir, a FEGAM está estudiando levar a Xunta aos tribunais se non se financia correctamente ou mellor o servicio de axuda no fogar. Sí. Esa é a conclusión. Levamos demasiado tempo pois dando voltas a isto, levamos moito tempo pois dándonos largas, estamos nunha situación insostible, incluso chegando a que concellos que están dicindo que non poden prestar máis horas recibindo sancións aínda por riba por non poder prestar o número de horas de SAF que establece a lei. E se sigue recoñecendo horas de dependencia, que está moi ben, pero a realidade le vamos alertando tamén. É dicir, se non decimos, se non evaluamos quen vai a sufragar eso, pois é pegar unha patada para diante. Como ese, se me permite, Ricardo, como ese protocolo de seguridade da que se está tamén nese proceso de elaboración, se eso non ven acompañado dunha financiación, todas esas medidas van a ser imposibles leválas adiante. Claro, falamos dun acordo de financiación que é necesario entre Xunta, Estado, Goberno Central, e vostede decía, bueno, os concellos tamén estamos dispostos a aportar, ainda que a lei di que son a Xunta e o Estado quen deben de financiar. Por que lles custa tanto chegar a un acordo? Outro día decía a conselleira, vou a volver a chamar os concellos, a nosa proposta é esta, e de aquí non pasamos, que, polo que entendín, a proposta que fai a Xunta é cubrir en 4 anos o que vos pedides para o primeiro ano, non? Non, é dicir, a proposta que temos en riba da mesa é cubrir en 4 anos e non chegar ao que nos estamos pedindo. Pedindo para o primeiro. É dicir, a propia Xunta de Galicia falou de 5 euros. Hai comunidades autónomas, por exemplo, de Andalucía, na que xa están aportando aos concellos casi os 17 euros. En Galicia todavía estamos en 12 euros entre Xunta e Estado. É dicir, se vai a ir por aí a negociación, xa adianto que a negociación non vai a chegar a bo porto. Nos estamos dispostos a decir a que isto sexa paulatino e cheguen ao 100%, o que nos teñen que decir tanto Xunta como Estado cando van a chegar ao 100%, que o que establece a propia lei. O sorprendente é que non se cumpla o estipulado nunha lei e segundo se nos achaque aos concellos a pouca capacidade de entendemento e negociación entre Xunta e Estado, como considero que me debe o Estado tantos cartos en dependencia, pois non vos dou a vos o que toca, pero a realidade é que ningunha de ambas administracións están poñendo o que teñen que poñer na lei de dependencia. Coa Xunta parece complicado ou casi imposible chegar a un acordo porque as posicións están moi distanciadas. Sei que vostede tamén pediu en varias ocasións unha reunión co ministro Bustinduy, co ministro de Dereitos Sociais, non se ten producido ese encontro. E máis, eu escoitei precisamente nesta casa, nunha entrevista na que o propio ministro decía que primeiro se tiña que reunir co Conselleira de Política Social, pero que despois estaba disposto a atender a Federación Galega de Municipios. Ben, pois seguimos esperando por esa reunión na que, evidentemente, o que van a poñer os concellos galegos en riba da mesa é que debería cumplirse a lei de dependencia e debería aclararse tamén dos cartos que se están transferindo por parte do Estado para a dependencia, que parte ten que ir dedicado ao servicio de axuda no fogar, porque eu vexo ademais dúas cousas, é dicir, en que este caso a Xunta de Galicia ten unha aposta decidida por parte do bono cuidados, na que se incrementou dunha maneira moi notable durante este tempo a aportación no orzamento da Xunta de Galicia para o bono cuidados, e non foi así para o servicio de axuda no fogar, e segundo, cos propios datos do orzamento da Xunta de Galicia quedaron aproximadamente uns 50 millóns sin executar que poderían estar adicados ao servicio de axuda no fogar. Eso daría para cubrir de momentos 5 ou 6 euros que se están falando para chegar aos concellos. Falamos do SAF, que é un servicio fundamental que non se está prestando nas condicións adecuadas porque non tedes os concellos os recursos precisos para poder facelo. Hai demasiado negocio na atención aos maiores e na dependencia? Hai demasiada privatización? Ben, dende logo, bueno, eso evidentemente que é un servicio que está hoxe por hoxe en mans privadas, hai unha carencia importantísima en plazas de residencias, hai unhas carencias en centros de día, os recursos que se están adicando a construción de residencias e centros de día sabemos que non son suficientes. Durante estes anos se chegou un acordo
un convenio na que o FEGAN, que está disposta a colaborar, pois colaborou na selección dos proxectos para residencias, centros de días en concellos pequenos, con fondos europeos, pero a aportación era de 17 millóns de euros, eso non chega absolutamente para nada. E a realidade é que o servicio máis demandado é o servicio de axuda no fogar, e os concellos, os meus compañeiros alcaldes e alcaldesas, e os concelleiras e concelleiros de servicios sociais se están desexando para poder soportar un servicio. Falaban os técnicos, e eu doulle a razón, que se están sobrecargando os servicios sociais dos concellos, teñen toda a razón do mundo, pero despois se falaba dos políticos aquí, eu creo que hai que diferenciar os políticos da administración local de outro tipo de política. A realidade é que eu, despois de estar os técnicos, as persoas que necesitan unha axuda, ben sexa unha axuda de emerxencia e dependencia, despois de estar cos traballadoras sociais, por exemplo, no meu concello, despois están coa propia concelleira de servicios sociais, porque é unha realidade que temos pegada a nosa porta, somos os que intentamos botar unha man. Creo que non, dentro dese saco de falar da política, creo que hai unha diferencia moi importante entre o papel que están realizando as administracións locais, que tamén somos a comunidade autónoma que máis cartos está dedicando a atención primaria de todas as comunidades autónomas de España. A comunidade galega somos as administracións locais os que máis cartos adicamos aos servicios sociais primarios. Sí, recoñecían en anterior mesa que as administracións locais están asumindo en moitas ocasións un traballo que non lles corresponde, e esa sobrecarga por inacción de outras administracións, nomeadamente a Xunta de Galicia, que a quen lle correspondería poñer máis recursos, non, para afrontar esta situación. Falamos de concellos sobrecargados tamén no número, no nivel de competencias que estades a asumir. Aí tamén é necesario afrontar unha necesaria reforma, pero tampouco parece que haxa unha intención por parte da Administración Autonómica de afrontala con garantías. Máis alá de decir, sí, queremos reorganizar as competencias, pero eso anúnciase, pero despois non se fai. Sí, o decimos en moitas ocasións, o papel aguanta todo. É moi fácil legislar e acabar dicindo que eso, pois, ao final vai a ser xestionado polos concellos, pero nunca hai esa reflexión sobre se os concellos temos a capacidade de prestar uns bons servicios públicos. Pasa en servicios sociais e pasa en calquer área de un concello, pois esa adxudicación de competencias a través de leis sectoriais, sin pararnos a ver se vamos a poder prestar eficientemente. E nos servicios sociais está sendo unha situación insostible, porque o decía moi ben as persoas que interviron antes que eu, xa teñen que facer informes para a vivenda, teñen que facer informes para os xulgados, e todo ese tempo que están dedicando a papeleo a burocracia que se lle están pedindo por outras administracións son tempos que teñen que detraer da atención aos usuarios, aos que necesitan esa atención urxente ou esa atención de emerxencia por parte dos concellos. E a realidade é que eles tamén o están alertando, non solamente o estamos dicindo os concellos, sino o Colexio de Traballadoras Sociais está dicindo moi claramente que isto non é sostible. Ben, pois se non o fácil é coller e decir que o faga a administración local. Cal é o principal reto do municipalismo para o 2026 que estamos a punto de comezar? Dependendo do ámbito do que estemos falando, pero hoxe que estamos falando do servicio de axuda no fogar, política social, creo, o CIAN tamén, non é exactamente así que sexa o contrato máis costoso que temos os concellos, porque todavía sigue sendo a recollida de lixo, pero, dende logo, o servicio de axuda no fogar está sendo, pois, está casi achegando a ese nivel. E se non lle poñemos unha solución, o que non podemos é soster un servicio de axuda no fogar con salarios baixos e precariedade das traballadoras. O que non podemos soster un servicio de axuda no fogar con, pois, poñendo en risco e non tendo un protocolo claro. Pero para eso temos que ter recursos económicos e, dende logo, o que non podemos é estar tapando ocos sempre detraendo recursos de outras cousas que sí que establece a lei de bases que son competencia directa dos concellos, porque consideramos ao final todos que é máis importante atender aos maiores que tapar o bache, por suposto. Pero a realidade é que son outros os que non están facendo o seu labor. Falábamos ao inicio deste conversa, a primeira hora da mañá, de que, sen dúbida, outro dos grandes desafíos do estado de benestar é dar resposta á crise habitacional no noso país, que tamén afecta as cidades e os povos galegos. A vivenda tamén é outro gran reto, e aí tamén
falta colaboración entre as administracións, porque estamos vendo como dende a Xunta agora se está fixando como obxectivo prioritario para os vindeiros anos a construcción de vivenda pública, ten que ir da man das administracións locais. Está sendo unha colaboración axitada? Bueno, o primeiro que hai que decir é que vamos tarde. É dicir, eu levo xa 11 anos casi de alcalde da miña cidade, e despois de 11 anos, pois volvese a falar da construción de vivenda pública, e hai unhas conversas coa Xunta de Galicia e unha colaboración coa Xunta, pero levamos 11 anos no que non se construíu ninguna soa vivenda pública na miña cidade. A última foi, pois, con outro goberno, e hai que decilo. Esa é a realidade. Bueno, pois, os concellos vamos a colaborar, que máis e que menos os concellos acaban de ceder solo a Xunta de Galicia, dende logo, pois, en eses plans, esas pías que están intentando levar adiante, dende logo todos os concellos vamos a tratar de botar unha man. O que sí, evidentemente, temos moi claro tamén, é dicir, que as administracións locais non temos o suficiente músculo económico, ou a maioría dos concellos, porque en Galicia hai 313 realidades totalmente diferentes, pero non temos o músculo para ser nos os promotores de vivenda pública, pero, dende logo, é un problema, o principal problema que creo que temos en riba da mesa, ademais de pois a situación da sanidade pública, que eu creo que tamén deberíamos volver a reflexionar, porque é imposible coller un médico de cabeceira durante moitas épocas do ano, pero o tema da vivenda é algo que está preocupando. O alquiler está moi caro, a vivenda está moi difícil de acceder, os mozos teñen moitísimas dificultades. En eso, dende logo, levamos un tempo perdido, e as administracións con maior capacidade, ben sexa Estado, ben sexa Xunta de Galicia, teñen que poñer esas pilas e construir o que non se fixeron nos últimos anos. Para atender a todas esas cuestións das que falabas, son necesarios recursos. Preciso tamén abrir o debate da reforma da financiación local, pero tal e como está a situación a nivel estatal, tal e como está a situación que rodea o goberno de Sánchez, parece complicado que se poda abrir ese debate. Sí, o problema é que sempre hai algunha dificultade para non abrir ese melón. A realidade é que non solamente parece que os concellos estamos sempre chorando cartos, estamos chorando cartos para os cidadáns, eso, dende logo, para dar un bons servicios públicos aos nosos veciños e veciñas. Isto ten que vir aparellado dúas cousas, unha reforma da lei de financiación das administracións locais e, por outra, unha actualización da lei de bases da régimen local que da no 85. Non ten absolutamente nada que ver as competencias que estamos prestando aos concellos no ano 2025, casi 2026, das que se prestaban no ano 85. Entón, bueno, creo que o que non podemos permitir ás administracións locais é que unha vez que se resolva o problema da financiación autonómica, despois sentemos a mesa os concellos para ver que o que queda para repartir entre os 8.000 e pico concellos de toda España. Non, temos que estar nas mesmas condicións que as comunidades autónomas, estar nesa mesa e falar da financiación das administracións locais. Que en isto, é dicir, se fala en moitas ocasións da Constitución, e en moitas ocasións tamén nos esquecemos dos artículos que non nos conveñen. A Constitución é moi clara cando di que as administracións locais nos temos que financiar cos nosos propios tributos, pero con unha parte dos ingresos do Estado e da Xunta de Galicia. Bueno, me gustaría que a Xunta de Galicia tamén teña en conta ese artículo agora de facer o reparto de fondos ás administracións locais. Estamos rematando, pero deixeme que lle pregunte, porque teño diante a un socialista, vostede é membro do Partido Socialista de Galicia, e quería preguntarle se está preocupado pola situación do seu partido, do PSDG, inmerso nunha profunda crise nestas dúas últimas semanas tras o caso Tomé, e a batalla cruzada que estamos asistindo estes días de denuncias cruzadas a través dese canal interno do partido. Preocúpalle? Ben, eu estou aquí como presidente da FEGAM, pero non vou a escapar, dende logo, decir, fago unha parte, sigo sendo membro do meu partido, e moi orgulloso de ser militante do Partido Socialista de Galicia. Dende logo, a ningún socialista vai gustar pois ningún tipo de acusación de acoso sexual, porque non é, decir, é algo que combatimos, é algo que, dende logo, vai en contra dos ideais dos socialistas, e quen haya cometido esas barbaridades ou pudera cometer esas barbaridades teno que pagar, non solamente na vida política, senón, pois, se é necesario, na vida judicial. E respecto á mala utilización, eu creo tamén que temos que facer unha reflexión, e creo que é suficientemente importante, pois, dignificar e cortar ese tipo de actuacións
para estar utilizando ou utilizar cualquier tipo de acusación que non teñen nada que ver co acoso sexual. Déxeme só unha pregunta e xa retomamos o tema polo que estamos hoxe aquí. Cree que a dirección do seu partido en Galicia se equivocou ao coñecer as denuncias en outubro e non ter actuado antes despois de saber ou de coñecer esas denuncias de presunto acoso sexual en torno ao presidente da Deputación de Lugo? Cree que Besteiro se equivocou? Ben, eu creo que deu as explicacións, creo que, decir, ao mellor non estivo suficientemente ben comunicados, eses erros creo que pois poden recoñecerse. Agora creo que, decir, creo que o tratamento pois que se lle deu por parte do PSDG con respecto a unha situación de acoso sexual é moi diferente a que se está realizando por parte de outros partidos. Dende logo, como decía, é un período, unha etapa que non está sendo agradable para nós, e dende logo pois temos que, si se cometeron erros, aprender dos erros cometidos. Agarda que con Nadal e co Comité Nacional que se vai a convocar o luns se calmen un poquinho os ánimos. Bueno, creo que temos que todos que facer unha reflexión, temos un obxectivo común, sabemos que o mellor que lle pode pasar a este país, a Galicia, é que volva a ter un goberno progresista, en eso, dende logo, nos temos que presentar un proxecto suficientemente atractivo este tipo de problemas ou, digamos, estas cuestións que non nos están desagradando sacando os cores, pois, dende logo, non poñen o foco no importante, non están axudando. Rematamos e vamos a situar de novo o foco onde o puxemos dende o inicio, que levamos toda a mañá neste conversa, neste foro organizado pola Cadena SER, falando de política social, falando de que lugar deben ocupar os cuidados nas políticas públicas, e quedome tamén con ese anuncio que facía vostede do inicio desta conversa, que están estudiando emprender accións legais contra a Xunta de Galicia se non se financia correctamente o SAF. Confía en que o 2026 haxa boas noticias, haxa unha rectificación por parte do Goberno galego e se financie en mellores condicións este servizo? Bueno, é unha proposta que eu puxe en riba da mesa, de a posibilidade de irnos ao xulgado, de reclamar o que non se nos está dando vía negociación pola vía judicial. Tería que estar avalado por parte da Executiva, pero unha proposta que teño en riba da mesa. É certo que hai unha nova intentona por parte da Consellería de tratar de chegar a un acordo. Nos vamos a ir cos ánimos, dende logo, constructivos, pero estamos moi lonxe de chegar a ningún tipo de entendemento. Se a proposta vai a ser redundar no mesmo que se nos puxo en riba da mesa, de chegar a 3 euros e pico en 4 anos, eso non soluciona o problema das administracións locais, eso non vamos a asinar. Somos constructivos, pero dende logo vamos a defender os nosos intereses. Pois Alberto Varela, presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, moitísimas gracias por acompañarnos esta mañá neste foro conversa que organiza a Cadena SER. Nada, moitísimas gracias por estar con vos e por abrir este debate. Bos días, moitas gracias. E a todos vos, gracias tamén por acompañarnos nesta nova edición de Conversa, este foro no que queremos, co que a Cadena SER quere analizar e reflexionar sobre diferentes ámbitos que ocupan e deberían ocupar as administracións públicas. Hoxe, sen dúbida, falamos dun dos principais desafíos que temos como sociedade e que deben afrontar as administracións, que é o estado do benestar. Quedou claro hoxe que non se atopa no seu mellor momento, pero que sí hai posibilidade de melloralo e que hai que ter esa perspectiva, non, de que podemos manter un estado de benestar co que chegou a todos os nosos días e que ten moitísima marxe de mellora. Moitísimas gracias pola compañía e quedamos embrazados a unha seguinte edición deste Foro Conversa. Bo día. Bueno, gracias. A ti. This town